Do mes de febreiro. Antes de nada quero lle dar a benvida aos veciños que hoxe quixeron estar aquí connosco, en esta sesión plenaria. Recordarlle que durante as intervencións pois non se poden facer, digamos, ningún tipo de intervención a favor ou en contra do que se escoite, o cual sei que todos os que aquí están sabrán respetalo. E o dito, que é un placer que nun pleno municipal pois poder contar con tantos veciños. O primer punto é a aprobación se procede da acta do pleno ordinario que se celebrou no mes de xaneiro. Se non teñe ningunha suxestión ou suxerencia ou queixa, pois dámola aprobada por asentimento. O segundo punto, pola baixa de Herminia Pouso, pois hoxe temos a toma de posesión do novo concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don David Fernández Fernández, ao que lle rogo que veña hasta este lugar para tomar promesa ou xuramento do seu cargo. Boa tarde. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións de cargo de concelleiro do Concello de Ribeira, con lealdade al Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía, polo ben das mulleres e homes que forman esta cidade. Moitas gracias. Pois ten noraboa. Pois desexámoslle moita suerte no desempeño das súas funcións. O terceiro dos puntos é a proposta ao Pleno da solicitude de apoio aos grupos municipales para nomear a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Ribeira como nome de Manuel Díaz Temós, así como a futura sede da entidade e a adopción dos acordos que procedan. Os grupos que deseen intervir pois poden facelo. Señora García Pose, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, boas tardes a todos, en especial a David. Espero que non teñamos que tirarte das orellas ao acabar esta legislatura e que te felicitemos. Bueno, teno en conta. Ben, hoxe se trae aquí ao pleno unha proposta dunha comisión de veciños para nomear unha rúa con ese nome e outra proposta de outro grupo de xente para nomear outra. Eu aquí, señor alcalde, non vou nin imos a discutir os méritos das dúas propostas. Coñecémolos tanto de Plácido como de Dieste. Tuven a suerte de ser compañeira en esta corporación dos dous. Con un tuve mucha máis relación que con outro, pero non ten que ver para recoñecer a valía como personas e compañeiros da corporación. O problema que ten IPDR, e así se llo dixo e fixo o manifestamos a comisión, é que nos parecía que había que facer outras cousas antes de nomear a rúa. Unha delas era modificar o reglamento de distincións e honores para bloquear de alguna forma que non pasou en outros concellos e decidiran quitar estes nomes a rúas. A min particularmente doeríame por miña relación personal con eles cando fomos compañeiros aquí. Non entenderon e dixeron que non, que seguía. Volvínlle a explicar que a min se me plantexaba un problema. Eu non pertenezco a un partido donde as directrices de alguna forma se teñan que cumplir, senón que está formado por distintas persoas e díxenlle que tiña un problema ca xente da miña lista, que non todo o mundo estaba de acordo e que eu tiña que respetar aqueles compañeiros de viaxe durante 4 anos que habían estado comigo e traballado comigo durante este tempo por aquelas cousas que querían. Tampouco non foron capaces de entender esta proposta de esperar a unha nova corporación, que era cousa 2 ou 3 meses, e facelo naquel momento. Tamén lle dixen que con este nombramiento e con tan pouco tempo estábamos creando uns agravios comparativos con outras persoas que ao largo destes 4 anos tamén habían proposto o nome de algunha persona con relevancia neste concello para nomear ou ben unha casa da cultura ou ben unha rúa ou calquera outra cousa. Díxenlle, vamos a crear agravios comparativos. As cousas hai que facelas ben e marcalas dentro do reglamento para que nadie se considere
agraviado por estes nomeamentos. Tampouco entenderon a nosa postura. Pois ben, eu teño que dicir que vou a falar desde no momento que sale a prensa a proposta de nomear a estas persoas unha rúa, o que chegou a nós, non solamente a mí, sino a xente que está comigo neste proxecto de IPDR. E de todos os méritos que vou a falar, ou destas persoas, son con méritos durante a democracia. Acataron a democracia, desarrollaron seu traballo en democracia e acataron a Constitución. Por tanto, para nós son válidos. Ricardo Pérez Queiruga, primer senador, primer director xeral de Pesca, profesor e fundador dun colexio. Moitos máis méritos, pero deixo aquí. Non os poño eu, son aportados por outros grupos de persoas de Ribeira. Lisardo Valeiras, primer alcalde da democracia, tamén profesor, e levou adiante un grupo escolar modernizándolo. Santos Soujo, primer conselleiro, iba a decir único, pero xa me acordei que ora temos unha conselleira tamén. Trouxo as fábricas do SEU, que foron tan necesarias para o sector da pesca, e trouxo a Casa de Turismo, entre outras cousas. Manuel Reiriz Dios, só lle vou poñer unha, que me parece que no momento que o fixo tiña mérito para ter un recoñecemento máis que grande, que foi fundar un museo cando non había ningún en Ribeira, en unha parroquia. Manuel González, este de Palmeira, por se algún non sabe ou non coñece polos apellidos. Aportación da familia. Escritor, membro do Consello de Contas, primer director del Plan Marisqueo, bueno, entre outras máis cousas, pero por facer só unha referencia a unha persona que incluso, según algún familiar, creou postos de traballo ou dou postos de traballo. Hai moitos máis, por exemplo, sin ser políticos, temos a Jacobo Otero, moitos non conocerán, pero é unha persona de Ribeira que escribe libros e que conseguiu que foran traducidos ao inglés. E, por encima, o sábado, fun a tomar un café a Corrubedo e vime, porque familiares dunha señora que o domingo fixo un acto, me dixeron que a nosa tía Joaquina non a coñezo, o sea, non sei nin como é físicamente, que axudou a rescatar a xente deste barco e acolleu-na durante 3 meses, non merece un recoñecemento tamén por parte da corporación? Ben, eu estos nos comparo con Plácido por unha cousa, porque Plácido para min tiña un significado que superaba a relación tanto cultural como política. Estuvemos xuntos, tivemos moitas vivencias personales e políticas, moitas coincidíamos, outras nas coincidíamos, pero sempre estuvemos con unha relación que superaba do compañerismo. Con Dieste tamén, pero bueno, non estaba no grado que estaba o de Plácido. De todo isto, eu deduzco que a xente de Ribeira podemos nos sentir orgullosos, porque entre moitas cousas que temos persoas que merecen un recoñecemento de todo o mundo polo que fixeron por este concello e polo que levaron adiante o seu nome. Vou a deixar a parte os deportistas porque están tendo. Plácido, me consta que sabía en vida o meu afecto e o meu cariño é como o botaba de menos como compañeiro de corporación. Hoxe estéñome, pero el sabía que nas súas horas baixas como político, cando lle enseñaron a porta, sempre estiven a seu lado. Lle quitaron o que máis lle gustaba, que era a política e sobre todo a política municipal. Nos últimos paseos que dou polo paseo de Coroso, que viña con un amigo de Palmeira, eu sempre lle dicía, vente comigo, el me dicía, non, eu teño un gusaniño que é o BNG, non podo ir con nadie, pero moito voto de menos estar no Concello. Por tanto, eu dinlle meu apoio, meu nomeamento como persona e como político a Plácido cando vivía. Daría hoxe tamén, pero se fora feito de outra forma, sin crear ningún agravio comparativo, non é a función que eu debo de ter en este Concello, as outras familias que ainda non teño relación entendo seus sentimentos de verse agraviados. Plácido,
non pode recordarlo, pero quero que desde aquí sintas o amigo que fun teu e con Dieste igual. Señor alcalde, non discutiu os seus méritos. Os teñen, e teñen ganados este nomeamento. Pero eu, por todo o que expusen e lle dixen a comisión, teñome caster. Nada máis e gracias. Gracias. Bueno, a señora García Pose, en coherencia co todo o que ten manifestado no que foi o devenir de os nomes solicitados para as rúas ou para o que son en este caso os servicios como de protección civil, fixo unha exposición de a súa postura conxunta dos dous puntos. Eu o que lle recordo ao resto dos grupos, porque ela, por coherencia, me parece que así o tiña que facer, é que estamos no primeiro dos puntos que ten que ver ca solicitude, en este caso, de Manuel Dieste para o Servicio de Protección Civil e, posteriormente, é o tema de Plácido Betanzos. Señor Cardalda, ten a palabra. Señor alcalde, compañeros de corporación, boas noites, xente todo o público que está aquí, veciños. Nós, desde o Grupo Municipal Cidadáns, vamos a votar a favor tanto dunha moción como da outra, da proposición tanto de Dieste como de Plácido, pois que así o acordamos en reunión. Nada máis, darlle tamén a benvida, David, que... Vale. Nada máis. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista damos a benvida ao novo concelleiro David Fernández Fernández e desesámoslle que faga unha boa xestión no desempeño do seu novo cargo. Entrando no punto 3, que está a debate, dende o Grupo Municipal Socialista, vista a petición fundada de alcaldía, imos a aprobar a proposta para nomear a sede da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Ribeira co nome de Manuel Dieste Mos, a facultar ao señor alcalde para garantir a plena efectividade do acordo e que se dea coñecemento á familia aos efectos oportunos. Felicidades. Gracias. Non habendo máis asuntos ou grupos que queran intervir, simplemente decir que, como ben sabe, unha das prioridades que tiven como alcalde e que, ademais, gracias ao apoio da corporación, pudemos levar pa diante, é un pouco facer o sentimento de sentirse ribeirenses. Eu creo que sentirse ribeirenses é sentirse de todas e cada unha das súas parroquias, pero é disfrutar co que temos. A verdad que hai moita xente da que podemos enorgullecernos, e creo que en esta corporación pois fomos quen de ir dándolle pois o seu merecido homenaxe a moitos deles, moitos en vida, que é onde eu creo que hai que facer tamén os homenaxes. O caso de María Vilas, que por certo esta mesma semana volveu a ganar unha medalla no Campeonato de España absoluto, unha medalla de bronce que despois do mal que o ten pasado creo que é para louvar. Ana Peleteiro, que tamén este viernes comeza o Campeonato de Europa de pista cuberta, ou a artistas como o palmeirense Xoán Fernández, ou o aguiñense Manuel Ayaso, ou o maestro Enrique Paisal. E ben, eu digolle que me sinto moitos máis satisfeito de poder honrar a estas personas, de poder honrar a memoria de Manolo Dieste, a memoria de Plácido, que moitas das rúas que pois puderon ser importantes no seu momento, pero que a mesma relación que poden ter con Ribeira é a que teñen con calquer outro lugar. Eu non sei se algún leu pois a historia do general Espartero, ou de Alcalá Galiano, ou de Canqueira, pero eu creo que para calqueira que viva nun pueblo significa moito máis as vivencias que tuvo con estas personas que hoxe queremos distinguir que outro tipo pois de reconocimientos. Por lo tanto, a calqueira que conocera a labor de Manolo Dieste en este caso, fundador de Protección Civil, unha persona que se desvelou por todos e cada un dos que compoñían esta agrupación, que se desvelou por que Ribeira tuvera o que hoxendía é o seu parque de bombeiros, que disfrutou con este traballo desinteresado, que foi incluso medalla de Protección Civil entregada pois na sede da Estrada. Eu creo que facemos un acto de xusticia con que o que é o Servicio de Protección Civil leve o seu nombre e a futura sede do seu tamén do lugar onde vai a estar ubicada, pois que tamén sea reconocido
como a sede de Manuel Díaz de Mos. Así que, non habendo máis grupos que teñan solicitado a palabra, pasamos a votar este punto terceiro, que é a proposta para nomear a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil a futura sede con nombre de Manuel Díaz de Mos. Votos a favor. Son 8, 11, 3, 15, sí. Queda aprobado por 17 votos a favor, sendo as abstencións, cantas? 4, 5, entonces son 16 votos a favor, 5 abstencións, queda aprobado o punto terceiro. Pasamos ao punto cuarto, que é a solicitude de concesión de nome dunha rúa en Palmeira e a colocación dunha figura alegórica en dito espacio público en lembranza de Plácido Betanzos García. Os grupos que deseen intervir. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal Socialista vai a votar de forma favorable á iniciativa para que se conceda o nome dunha rúa e figura alegórica a Plácido Betanzos en Palmeira. Unha vez analizada detallada pormenorizadamente os méritos e valores presentados, así como os cerca de 40 escritos de accesión firmados por numerosas entidades culturales, educativas e deportivas e recreativas do noso concello. Acabamos de votar favorablemente tamén a concesión de honor a Manolo Dieste. Ambos os dous foron concelleiros do Partido Popular e do BNG respectivamente, con diferentes intervencións nesta sala de plenos. O Grupo Municipal Socialista quere trasladar á cidadanía con este acto o seu compromiso de tolerancia, respeto aos adversarios políticos e recoñecemento de méritos por enriba de partidismos. Hoxe é un día para dignificar a actividade política, cunha oda ao diálogo entre partidos, á tolerancia, ao respeto ao adversario. A calidade dunha democracia non pode ser medida exclusivamente en termos de crecemento económico, senón como atención á xusticia social, á diversidade, á igualdade, á solidaridade, á liberdade e ao respeto ao adversario e ao diferente. A necesaria e indispensable confrontación de ideas e programas electorais dos distintos partidos políticos non debe provocar crispación nunha sociedade cansada de oír insultos. Eses citados valores de tolerancia, respeto, solidaridade, xunto co diálogo cos partidos, o compromiso coa sociedade, a sinceridade, o entusiasmo, son señas de identidade do legado de Plácido. Valores que deben ser o foco inmanente dunha sociedade en permanente estado de transformación. Definíase a sí mismo como un intelectual, como un home do común que quita cousas de dentro e as bota fora. Se tivésemos que definilo cunha sola palabra, esta sería amizade. É por eso que vamos a votar favorablemente neste grupo municipal. É para nós un motivo de satisfacción. Noraboa a todos os que traballaron por traer esta iniciativa ao Pleno Municipal, falando previamente con todos os partidos políticos, con representación municipal, e cunha exposición brillantemente razonada e motivada de méritos e valores de Plácido, así como a quenes o apoyaron. Tamén a todos os veciños que hoxe nos acompañan nesta noite de alegría común. O PSOE felicítase e felicítavos pola iniciativa, reitera o voso voto favorable e amosa o seu compromiso permanente de estar ao servicio da cidadanía. Parabéns. Grazas. Gracias, señor Vilas. Señora San Pedro Laranga. Moitas gracias, señor alcalde. Enhorabona ao novo concelleiro que se incorpora. Solo unha pequena mención á señora Pose, donde lle quero decir que ninguén di que esas persoas non teñan os seus méritos, como vostede nombrou, pero que posiblemente ao longo do concello se farán novas calles, novas rúas, e se alguén os presenta, pois se valorará a posibilidade de se a teñen que ter ou non. Dito isto, vou a facer unha pequena introdución do que considero que para min foi o meu camarada Plácido, e despois darei lugar a ler a lista da xente que se adicionou a nós, que nos apoyaron. Chegamos, camaradas. Foi un camiño duro e tortuoso,
pero como sempre acadamos a victoria. Porque nunca nos acobardamos e damos a cara. Cumprimos cos nosos compromisos e coa nosa palabra. Mais ti fostes un gran exemplo a seguir. Por eso sentímonos orgullosos. Fostes unha persoa totalmente transparente, cos teus defectos e as tuas virtudes, pero transparente. Por eso, os que estamos aquí valorámoste e querémoste. Porque nunca renunciastes a ninguén. Todos éramos imprescindibles. Nunca destes nada e a nadie por perdido. Nin aos teus camaradas de loita, nin aos teus pupilos, nin a aqueles acompañantes, nin a aqueles que acompañaste sempre porque creías nas súas ideas e nos seus proxectos. Porque creestes nunha Galiza sin cadeas, loitastes pola súa capacidade de decidir, pola súa fala, polas súas mulleres que teñen a súa propia idiosincrasia, e, como non, polos seus xóvenes, que son grandes e van a facer de Galiza un gran país. Mais non quero esquecerme da tua musa, que che dou alento nos momentos máis duros e compartiche con nós. Grazas, Mari Carmen. Grazas, camarada, moitas grazas por compartir a túa vida con todos nós. Ahora vou a dar paso a ler as entidades sociais que apoian a estatua e o Paseo Marítimo de Palmeira con nombre de Plácido Betanzos. Comisión de homenaxe a Plácido Betanzos García. Asociación Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Asociación Ama de Casas de Ribeira. Asociación Cultural Barbantia. Asociación Cultural Alberto Romeo, Arosa Norte. Asociación de Veciños Ardora, de Aguiño. Asociación Cultural Autofalante, de Ribeira. Asociación Antidroga Renacer, de Ribeira. Asociación Cultural Agandaina, de Palmeira. AMPA CIP Caramecheiro. AMPA IES número 1 de Ribeira. AMPA CEIP de Palmeira. AMPA do CEIP de Prións. Claustro de Mestres do CEIP o Grupo de Ribeira. Claustro de Profesores do IES Leliadoura. Claustro de Profesores IES número 1 de Ribeira. Dirección CIP de Coroso de Ribeira. Dirección CEIP Frións. Mulleres en Acción. Comisión pola Memoria Histórica da Barbanza. Centro Recreativo de Artes. Club de Fútbol de Palmeira. Xuventú Aguiño Club de Fútbol. Comisión de Festas de Palmeira. Asociación contra o Cáncer Xunta Local de Ribeira. Club de Xubilados de Palmeira. Asociación Cultural Albariza de Artes. AMPA CEIP o Grupo de Ribeira. Comunidade de Montes e Mancomún de Artes. Asociación Santísimo de Palmeira. Real Cofradía da Dorna. Asociación Cultural Bailadeira de Ribeira. Asociación Cultural Aires da Dorna de Ribeira. Asociación Cultural Arredonda Bella de Castiñeiras. Asociación Barbancesa de Axuda e Solidaridade. AMPA do CEIPS Heroína de Sálvora de Aguiño. Asociación Xuvenil Flor de Toso de Ribeira. Asociación de Veciños de Carreira. Asociación Musical Lauda Sion da Pobra do Caramiñal. Asociación Cultural Grupo Tradicional Taume Olveira. Asociación Musical Albeniz de Aguiño. Asociación Cultural Veciños de Bandourrío, Ribeira. E Cáritas Parroquial de Santa Uxía de Ribeira. Nos próximos días seguirán sumándose agrupacións e entidades sociais que por falta de tempo non lles foi posible facelos hasta agora. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señora San Pedro. Bueno, eu agradezo o traballo que durante
todos estes meses fixo a comisión. Eu creo que fixo un traballo excepcional en defensa da figura e da persona de Plácido Betanzos. Creo tamén que, e agradezo o que foi o apoio de todas estas entidades do Concello, que, en definitiva, seguramente, si a cada un dos que estamos aquí ou a cada un dos que firmaron ese manifiesto lle preguntáramos cales son os méritos de Plácido, cada un podría decir unha serie dos que aquí se mencionaron, todos moi xustos e loables, pero eu creo que seguramente hai un no que todas as persoas que estamos aquí, todas as asociacións coincidiríamos. Se lle preguntáramos dous dos seus méritos, un podría decir a súa labor política, seguramente, como aquí se mencionou, hai outros políticos que mereceran tanto como a él, ou se faláramos da súa acción literaria, pois seguramente moita xente tería os mesmos méritos, pero cando preguntáramos a segunda das causas, seguramente aí vamos a coincidir todos. Era boa persona, era boa e xeneroso. E creo que todos os que conocimos a Plácido, pois sentimos a súa falta. Todos os que conocimos a Plácido creo que foi un exemplo de vida que, cando menos, pois con este reconocimiento vamos a ter na nosa memoria durante moito tempo. Os que o conocemos moito antes da política, e que sempre recordo que a cantidad de veces que me fun enfadado con el ás 12 da noite, porque daquela os plenos sempre acababan ás 10 da noite, que cando eu lle decía, Plácido, eso non se di, tío, que ti perdes o norte durante das 8 da tarde ás 12 da noite, parece que te transformas. E sempre me daba un golpiño así, e decía, ti xa sabes que a mí me gusta o corpo a corpo, pero a ti queroche moito. Claro, xa che desarmaba. Entonces, o que conocera a Plácido, pois para un era veciñazo, para outro era camarada, e para outro, pois no meu caso, creo que moi poucos, pois polo seu nombre, Manolo, pois levamos un recuerdo imborrable do que foi a súa vida e a súa trayectoria, e de verdad que é unha satisfacción que a través de todo o traballo da comisión se poda reconocer, pois eso, esas xentes que veñen ao mundo a facer felices aos demais, independientemente da súa vertiente literaria, política, familiar, a que cada un lle quera poñer, pero é desas xentes que dá gusto encontrarse polo camiño, que é unha pérdida non poder continuar xuntos en ese camiño, que polo menos creo que a través do acordo plenario que facemos ese acto, no que cada vez que veamos o nombre da súa rúa, o que vai a estar perdurando son os valores que deixou en esta vida. E de verdad que esa rúa sin nombre en Palmeira, que será o que actualmente é o paseo e o novo e futuro paseo marítimo, eu creo que os palmeiráns ou palmeirenses, como queran decirlo eles, pois vanse sentir orgulloso que un dos seus, que foi pola vida pois derrochando simpatía e amor, pois que está reconocido por todos os que foron quen de apoiar a súa proposta e por todos os que estando no pleno vamos a reconocer eses méritos pois apoiando esta iniciativa. Así que, se lle parece, pasamos a votar o que é a proposta de solicitude da concesión da rúa e a colocación dunha figura alegórica no espacio público en lembranza de Plácido Betanzos García. Votos a favor? Abstencións? Entonces queda aprobado por 19 votos a favor e 2 abstencións. Moitas gracias. Pois moitas gracias a todos, gracias tamén por ese inusual aplauso en este pleno.
entonces pasamos ao resto dos puntos. O primeiro é o inicio do expediente de extinción do Servicio Público de Matadeiro, liquidación da concesión e a adopción dos acordos que procedan. Bueno, como ben saben os señores concelleiros, a día de hoxe o Servicio de Matadoiro, bueno, vamos a deixar que abandone o pleno quen así o desexe. Pois, se lle parece, vamos continuando. Como lle decía, a día de hoxe, un dos servicios públicos que non é obligatorio para un concello é o Servicio Público de Matadoiro. De feito, como ben vostedes saben, no tempo que non contamos con el, en ningún momento hubo desabastecemento de o que é a carne. En estes momentos, pois, ten unha concesión. O empresario que ten esa concesión, Josoni, pois quer facer o que é unha inversión importante para seguir crecendo e aumentando, e, lóxicamente, a rentabilidade desa inversión vese cuestionada polo número de anos que lle quedaría de concesión. Entonces, ese é o interés, pois, antes de ter que irse a un polígono industrial a facer esa inversión que perfectamente podería ser ao marxen do Matadoiro, pois facerse con esas instalacións previa subasta pública, é dicir, o seu interés é deixar ou renunciar á concesión para que salga a subasta pública, que en todo caso habrá que garantizarlle os cartos que invirteu en este tempo e que correspondan digamos, ao seu haber, pero se solicitoulle ao Concello pois que se iniciara o expediente de desafectación e que nun futuro posterior pois salga polos medios que en dereito temos, que será a subasta pública, o que é a venta do matadeiro. Por lo tanto, eu creo que para o Concello é unha noticia que eu creo que é boa, va a permitir pois que se siga prestando un servicio, en este caso xa non obligatorio para o Concello, pero o servicio que ven prestando hasta ahora, con aumento do que é a inversión, para o Concello unha cuantía non desdeñable que de partida vai a rondar 1 millón de euros. Por lo tanto, creo que vai a permitir unha inversión de futuro importante tamén a este Concello, e os grupos que deseen pois participar podeno facer desde este momento. Señora García Poste. Moitas gracias, señor alcalde. Nós vamos apoiar a proposta, pero queríamos aproveitar para pedirlle se de alguna forma se podía poñer en contacto cos carniceiros, porque están preocupados
non entenden ou non lles chegou con suficiente claridade o que aquí se iba a facer hoxe, están preocupados por eles e polas carnicerías. Por tanto, eu creo que ter unha reunión con eles ou cos seus representantes para explicarlle isto non sobraría. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Resto dos grupos, señor Vázquez Cova. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu en principio dicir que eu falei co antigo, non sei se ahora seguirá sendo o presidente dos carniceiros, e estaba totalmente de acordo, que non lle había sentido que o Concello seguira tendo, en fin, o matadoiro. De todas maneiras, eu teño unha dúbida, ao mellor o señor secretario me pode aclarar, porque no seu informe, señor secretario, cando fala no punto 4, derecho preferente de adquisición do actual concesionario del matadero municipal. Claro, a dúbida que teño é, hai algo, porque efectivamente isto vai ser unha subasta, e pode presentarse un señor que veña de Xixón e puxe, entonces o señor que ten ahora a concesión poida dicir poida coller e dicir non, eu me acollo o meu dereito preferente, e claro, hai algún documento asignado ao respecto del... O dereito preferente é un dereito que ven por lei, que é en caso de ofertas iguales. En caso de ofertas iguales, pois ten ventaxa, en este caso, o que instou este procedimento. Cal é a ventaxa que ten? Pois que, lóxicamente, el ten feito unha inversión que revertiría ao Concello ao final da concesión e que, polo tanto, en estes momentos ten un valor importante para el. Por qué? Porque no que sea un momento tería para el valor cero e cada ano vai perdendo valor hasta que o entregara ao Concello a final da concesión, ao extinguirse a concesión 15, 20 anos antes, ten un valor, digamos, para el que todavía o Concello non tería dereito a disfrutar. Por lo tanto, cando salga o pliego, pois saldrá cunha cuantía mínima, a subasta seguramente ao alza, imaginando a cifra que dixen antes, 1 millón, pero aparte o que gane terá uns cartos da inversión feita e non amortizada que, se non gana o actual concesionario, vai ya ter que pagar. É dicir, imaginando que o que gana con 1.300.000, o Concello hai unha cuantía fija, que é a que, supoñendo que sea 300.000 euros, tería que tamén reintegrarlo a quen os invirteu no seu momento. Que é 1.500.000, sigue cobrando 300 e o Concello cobraría 1.200.000, por entendernos, non? Creo que o exemplo o clarifica. Por lo tanto, eu creo que é unha boa noticia o feito de poder, en este caso, seguir prestando un servicio, seguir prestando con maiores inversións e que o Concello á vez teña unha cuantía importante para poder invertir. En canto á reunión ca Asociación de Carniceiros, señora García Pose, pois a propondrei canto antes para que este, en este caso, presente o que é un dos que insta o procedimento e que se vai a presentar. Como decía o señor Vázquez Covas, pode vir outro con outra idea totalmente diferente. Difícil vai a ser, pero cabe esa posibilidad. Entonces, se lle parece, pasamos a votar o inicio do expediente de extinción do Servicio Público de Matadoiro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 19 votos a favor, 2 abstencións. O seguinte dos puntos é o compromiso de cofinanciación bianual do que é o convenio que se suscribiría entre a Xunta de Galicia e o Concello de Ribeira para levar adiante o proxecto da Fundación Ría, en concreto na parroquia de Palmeira. Como ben saben, a Fundación Ría foi encargada por diversos departamentos autonómicos, en este caso da Xunta, en facer o que era non só un análisis da situación de este territorio da Ría de Arousa, senón á vez propostas de resolución da actuación. Unha desas propostas é no ámbito de Palmeira, pois o que é unha división entre a parte, digamos, de Palmeira Alta
que a parte do Porto, dividida polo que era 550, hoxe en día hace 305, no que se pretende, digamos, danlle un carácter máis urbano de rúa a esa estrada, e que, polo tanto, bueno, teña un, digamos, modo de uso desa estrada moi diferente á actual. Eu quero recordar que en esa estrada, desgraciadamente, desde a curva da Tarabela hasta a curva do Vilar, teñen fallecido moitas persoas, o tráfico ali pois sempre foi perigoso. En este caso, a actuación prevista, que non vai a reducir o que é aparcamiento, si o que vai a reducir é a velocidade, o cual vai a incidir para todos aqueles que midan o tempo en segundos, en 68 segundos máis o cruzar Palmeira, o cual eu creo que é pois un pago realmente pequeno para os beneficios que vai a ter, tanto estéticos, entre outras cousas leva tamén o que é o facer subterráneos todos os servicios, como o de telefonía ou o servicio de alumbrado ou ben o de distribución de enerxía eléctrica. Bueno, froito deso, este é un proxecto que agora están redactando, o que se dou a conocer a todas as asociacións de Palmeira foi o anteproxecto. Non sabemos a cuantía do que vai a ir, en todo caso, polo que se dixo, non é superior, espero que baixe bastante, ao 1,5 millón, co cual, unha vez que se licite, tamén vai a ser moito máis, moito menos, e, lóxicamente, ao ser parte competencia municipal, a Xunta, como ben sabe, pois conseguimos que sea quen invirta os cartos no proxecto e quen invirta a gran parte de inversión deste proxecto. Entonces, agora que se solicita o apoio para que, chegado o momento, e ademais será bianual, cando menos, pois o Concello aporte esa cuantía que lle correspondería nun futuro convenio, non? Pero para que se poda seguir traballando, pois, lóxicamente, a manifestación deste Concello é importantísima para a Xunta de Galicia, así que os grupos que deseen intervir poden facelo. Señora García Pos. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, eu estou de acordo, ou estamos de acordo con todo o que expuso, pero eu creo que cando se trae aquí un proxecto deste tipo, faltalle para min algo moi importante, é dicir, ao Concello vaille tocar nesta proposta pois facerse cargo dun 5%, un 10%, un 15%, un 20%, como mínimo para, bueno, non digo porcentaxe, non? Para dicir que o vamos a aprobar, porque as boas intencións están aquí, co que expuso estamos totalmente de acordo, simplemente nós quixéramos saber que parte lle toca de financiación ao Concello. Non falo de cantidad, senón, digamos, un tanto por cen para poder tomar unha decisión. O acordo que a Xunta nos solicitou é do 50% por ambas partes. É dicir, o máximo que podría ir este proxecto polos cálculos que tiñan, porque volvo a repetir, chegado o momento terá que acordalo a Corporación Futura, pois pode ir a 1,5 millón, se o pensamos na baixa que pode ser, que pode en calquera obra pública estar rondando o 20%, estamos falando de 1.200.000, o 50% estamos falando de cantidades que rondarían os 600.000 euros a pagar en 2 ou 3 anos, no momento que eso nos presupuestos da Xunta se poñan as anualidades oportunas, non? Entonces, o resto dos grupos, señor Cardalda, ten. Señor alcalde, desde o Grupo Municipal Cidadáns nos non acabamos de ver isto moi claro. Estamos falando tamén de cantidades que non están o que estaba falando a compañeira Rosa antes, entonces nós vamos a votar en contra. Gracias, señor alcalde. Bueno, queríamos facerlle unhas preguntas. Conoce o señor alcalde as dificultades da realización desta obra da vía principal de Palmeira e os persuicios para os veciños? Vistas as lentas obras que hai no Miñoteiro, que alternativas viarias manexa o seu goberno? Gracias. Dúas cuestións. A Rúa do Miñoteiro non ten nada que ver con esta obra. Tampouco creo que a empresa da Rúa do Miñoteiro poda competir cas grandes empresas que seguramente compiten para esa outra obra. Por lo tanto, as alternativas viarias, primeiro é
o que queira seguir pola AC305 sabe que vai a ter un límite de velocidade de 30 por hora e que se o respeta vai a perder 1 minuto 8 segundos dende a entrada de Palmeira hasta a salida no cementerio se entra por Puebla. O veciño de Palmeira, pois o veciño de Palmeira depende de onde viva, máis da mitad dos veciños que viven na parte alta non terían que entrar ou xa non entran, xa salen tanto pola Fenosa para un lado como dependendo por outro, a Rúa do Barreiro polo outro, é dicir, esa basicamente o minuto 1.8 é o que ven da Puebla e ven para Ribeira, ou ao contrario, que vai de Ribeira para Puebla, o que ven do Porto, pois, por exemplo, non tería que recorrer toda esa actuación, Polo tanto, bueno, vostede falou de prexuicios para os veciños, eu creo que hai beneficio para os veciños, senón non propondría isto, pero sobre todo hai unha cousa que eu creo que hai que atender. Moitas veces, cando se discuten temas de peatonalización ou de cambiar conceptos, e é dicir, o factor humano, é dicir, esa carretera, mentras un coche poda circular a 120, ten as mesmas posibilidades que tiña fai 5 anos de ir contra o pretil do curva da Tarabela ou volver a matarse diante de o que é a curva do Vilar. Polo tanto, hai algo que é a seguridade dos veciños, o poder disfrutar de partes do seu pueblo que agora non poden facer pola división que supón esa carreteira, e, lógicamente, é un cambio de concepto para o que queira ir de Ribeira a Puebla, non ir pola autovía, porque se xa teñen esa alternativa, pois terán que ir con ese límite de precaución de velocidade de algo que eu lle podo decir, e antes veía aquí o alcalde de Rianxo, no que xa están interesados en Taragoña, o alcalde de Boiro, no que están interesados en Escarabote, é dicir, por un concepto diferente de integración do que é as estradas na vida de un pueblo, cousa que hoxe en día o que fai a de Palmeira é dividilo, non? Polo tanto, esa é a miña explicación. Se ten algo ao final de acabar o señor Covas, pode repetir a súa intervención, vale, e mo comenta. Señor Covas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, en principio, isto é un compromiso de financiación, é o primeiro paso inicial. Cando vexamos o proxecto, cas cifras e con todo eso, podemos tomar unha decisión máis firme. Non me parece lóxico, en principio, tamén, pois opoñernos ao que pode ser unha millora moi sustancial para o pobo de Palmeira e para o Concello de Ribeira. Eu estuve na presentación, sei que houve moita xente de Palmeira que tamén estuvo nas presentacións e deron explicacións, e en principio, nós non temos ningún inconveniente, creemos que por decirlo de unha maneira, as tendencias van por aí, e vamos a votar a favor. Gracias, señor alcalde. Sí, señor alcalde, gracias. Eu o que quería era saber, durante a fase de execución da obra, que alternativas manexaba de cara á circulación dentro de Palmeira? Rúa do Carolo, a autovía, que alternativas? Eu totalmente fora de xogo, señor alcalde. Quería dicir se podía constar en ata que a información que usted dá aquí é de que a parte que lle corresponde ao Concello é 50%. Nada máis. Vamos a ver, dúas cousas, señor Vilas. Unha das partes importantes nunha licitación ven precisamente nas alternativas, é dicir, cada empresa que se presente vai a propoñer unha alternativa que vai a ser valorada. Por lo tanto, habrá empresas que digan, pois podo facer mitad e mitad e só se corta o tráfico e o regulo con semáforo, e outras que digan teño que cortar a estrada por partes, ahora que suban por Rúa do Barreiro e salgan polo Vilar, etcétera, etcétera. É dicir, alternativas hai, pero é unha das partes que se vai a valorar. Pero eu creo que o kit desta cuestión o dou o señor Covas, é dicir, en estes momentos do interés da Xunta de Galicia en algo que é competencia municipal van a poñer o 50%, cando se sepa o proxecto sabemos de cal é ese límite, xa lle estou falando da cuantía que se dixo que podía ser a inversión máxima en aquel momento, e a corporación decidirá. Igual o que este aquí no meu sillón non é o mesmo que está agora, e igual é capaz de conseguir o 70-80% da financiación. E non yo sei, eu lle digo que eu que consigo moito, conseguín o 50% para algo que é competencia nosa. Entón, se o seguinte que ven é capaz de sacar o 70%, pois máis contento o pueblo que
que, perdón, iba a dicir unha expresión que quizás non era a máis correcta. É máis, se son eu vou a intentar que non sea do 50 tamén. Pero en estes momentos o que temos é que, digamos, establecer ese compromiso para que a Consellería siga para diante e que o poda licitar e meter nos presupuestos da Xunta que se fai no verán, prácticamente cando se empezan a redactar, pois que teña a constancia do compromiso ou non deste Concello. Esa é a razón pola que se trae, non hai outra. Entonces, se lle parece, se non hai máis grupos que deseen intervir, vamos a sacar a votación o compromiso da cofinanciación bianual dese hipotético e futuro convenio entre o Concello de Ribeira e a Xunta de Galicia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 17 votos a favor, 1 en contra e 3 abstencións. Entonces pasamos ao seguinte punto, que é a ratificación da resolución da Alcaldía da bonificación do canon para a xestión dos residuos urbanos que presta a Sociedade Galega do Medio Ambiente, a adopción dos acordos que procedan. Vamos a ver, alguén podrá preguntar por que trae usted a ratificar algo que previamente pois xa vostede acordou remitir a Sogama e a Xunta de Galicia, lóxicamente por dúas razóns. A primeira, porque sería papel mollado o que se mandou se o Pleno non se compromete a que o que solicitamos, que foi a rebaixa do 10%, veña posteriormente avalado cunha rebaixa do que é a taxa de basuras. E a segunda, que era importante, porque había un plazo no que habría que contestar á Xunta de Galicia. Por lo tanto, por explicarlle aos veciños, a Sociedade de Medio Ambiente Sogama, pois na que o Concello ven pagando unhas 11.000 toneladas ao ano, cun precio, se non me equivoco, de 69 euros máis IVA, o cual pois dai unha cantidad cercana ao que son os 800 e pico mil euros, pois fai unha rebaixa do 10%, 80 e tantos mil euros, sempre que nos comprometamos, por unha parte, a intentar reducir o que é a emisión de basura a Sogama. Eso en Ribeira se cumple xa tan solo ca cantidade de contenedores que duplicaron a capacidade, pero a exixencia de que ese aforro o traslademos aos veciños. Eu creo que é unha cuestión que non é moi lóxica que ese aforro teña que traducirse aos veciños, porque non ten, eu digo claramente, en conta a situación de cada ayuntamiento, porque pode haber servicios que por sí xa sean deficitarios, ou nada impedirá que nun ano ou dous se lle volva a subir. Pero, por outra parte, eu creo que ningún concello, inda que pense que os cartos que aforramos debían ser dedicados a outro tipo de cuestións, como a recollida máis selectiva, na mellora na selectiva, ou ben contenerización, ou ben outro tipo de melloras, eu creo que non haya ningún concello que poda estar en contra de que ese aforro vaya para os veciños. E, polo tanto, iso é o que propoñemos, e para poder ser así, pois habría que ratificar o que foi o acordo que nos exixía Sogama de mandar no seu plazo. Así que os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal Socialista imos a mostrarnos a favor de aplicar a bonificación do canon pola xestión dos residuos aos veciños beneficiarios do servicio. Ao mesmo tempo, queremos deixar patente a nosa posición con respecto ao reciclaxe do lixo do Concello, donde nos amosamos máis favorables ao uso da planta de compostaxe. Gracias. Algún grupo máis? Pois simplemente, señor Vilas, decirlle que a planta de compostaxe que está a punto de reventar, se lle meten 11.000 toneladas de Ribeira, xa reventa seguro. Por lo tanto, os sistemas de recollida teñen que ser sistemas pois que en este caso podan ser asumibles. Sogama pode asumir 11.000 toneladas cada ano de Ribeira, a planta de Serbia non pode asumir o que é
as 11.000 toneladas de ribeira. Pero aparte é unha cuestión que eu sempre mantuven, é dicir, nós sacamos a concurso público que é o contrato de recollida de basuras. A empresa que ganou foi a empresa que tiña máis puntuación, a máis económica ou o mellor servicio que prestaba. Vale? Entonces, a partir de aí, nós sabemos o que nos vale a recollida e sabemos que cada tonelada nos vai a valer 69 euros máis IVA levándoas a Sogama. Eu o primeiro que fixen antes de renovar o contrato de basuras polo procedimento que tiñamos con Sogama foi intentar saber como era o de Serbia. Para empezar, se nos imponía unha empresa, que non sabemos se é máis barata, que é Fomento, que é a que lle recolle ao resto de concellos. E o segundo dos temas que é canto me vai usted a cobrar polo que é a tonelada. Como non van por esos parámetros, non o sabía. Se a eso lle unimos que non eran capaces de ser capaces de tratar as 11.000 toneladas de ribeira, facía inviable calquera outra opción que non fora de Sogama. Esa é a razón principal. Por certo, en Sogama están máis do 90% dos concellos de Galicia de todos os signos políticos, non? Co cual creo que o que nos apostamos non só era lóxico, sino non tamén que é algo que están seguindo o resto dos concellos. Por lo tanto, se lle parece, pasamos a votar o que é a ratificación de esa resolución da alcaldía. Votos a favor? Pois unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto é a ratificación do que son as bases, en este caso 51 dos orzamentos do Concello. Saben que en estes momentos non está nin se pensa aprobar o que son os presupostos do Concello. Iso implica que hai algunhas materias ou cuestións que teñen que ser aprobadas por medio destes acordos plenarios. Unha delas é pensando que as eleccións van a ser no mes de maio, que a nova corporación tomará posesión no mes de xuño, que a pouco que lle leve os presupuestos vai a tardar o seu tempo en ser aprobados, pois exige a toma de unha serie de medidas ou resolucións en diversos ámbitos. Hoxe traemos algún deles. O primeiro é nas subvencións nominativas. Nas subvencións nominativas repítese o que son pois as que outros anos se viñan prestando, en concreto ao Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, ao Centro Recreativo e Cultural de Artes, o padroato do Museo e da Estampa Digital de Artes, por se fixera, entendo eu, caso de algunha das partidas que pudera este ano non acometer o Concello, como pode ser o primer mes do personal ou outras. Aquí supongo que é excedentaria. A Asociación Renacer, Ámbar, Amicos, a Creva, Faibén, a Fundación Amigos de Galicia, a Asociación Cultural e Ilustre Cofradía da Dorna, o Club Náutico, a Asociación Cultural por la Jareu por Barlovento, a Federación de Libreiros de Galicia, a Fundación Ruta Xacobea Mar da Arousa, a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte, o Padroado da Fundación Galega contra o Narcotráfico, a Asociación de Empresarios de Ribeira, a Galla Films. Esta é unha das novas que hai, que é para que se participe no que é a coproducción de a película sobre Santa Isabel, no cual esas magníficas imágenes que seguramente salen de todo o entorno do Santa Isabel, pois serán identificadas como que son de Ribeira cos títulos finales. O International Trekkers, esta tamén é nova, que é a parte que o Concello non puxo no que son os trekkers destes 2 últimos anos, máis a salida en Ribeira do que son os 100 kilómetros estes de Barbanza, por eso dá esa cuantía. A Asociación Cultural Corrubedo 11 siglos, que é nova tamén, non é a cuantía de 10.000, Cáritas Parroquial de Ribeira 12.000. Aquí tamén yo explico, normalmente Cáritas pois presta unha labor de coordinación importante cos servicios sociales. Moitas das cuestións de servicios sociales se fan a través de Cáritas. Cáritas nunca
pois tiña entre a súa fórmula de traballo en Ribeira o que fora mediante subvención nominativa, tiña medo a xustificacións, a que como presta un servicio que non só é municipal, senón fora da comunidade incluso, pois non optaba por esta fórmula. En este caso, si o non lo solicitou, a nós nos parece moi importante, non só porque axudamos a cubrir o que este ano foi desfase da propia Cáritas, senón que aparte pois permite que moitas das cuestións que non se poden facer a través dos servicios sociales de Ribeira, si se poda facer a través de Cáritas. Eu poño exemplo de hoxe que me contaban de pois unha persona que está en verdadeiro risco non só de exclusión, senón de poder comer, ela e a súa familia, pero que, sin embargo, pois tiña un baixo que non lle pagan. Lóxicamente, pois a través de Cáritas ou de calquera outra asociación de diferentes servicios sociales pode facer algo máis que a axuda de emerxencia nun momento determinado, non? Porque, o Concello que fai pois é unha axuda moi extrema ou ben poñer ao abogado para ir ao desahucio, pero non lle pode solucionar esa papeleta polas normas públicas que rigen en servicios sociales e que ás veces as causas de necesidade, se non ten unha leira, pois lle temos que decir que non, esa leira igual non vale ou non lle queren comprar, co cual hai que actuar. Viñámoslo facendo con esos cheques de emergencia do Concello, pero ahora tenemos unha facilidade moito máis grande tamén a través de Cáritas. Continúo ca Federación Española de Municipios, a Federación Galega de Municipios, o Grupo de Acción Costeira, o Eixo Atlántico e a Fundación de Desarrollo Local de Loa. Entonces, se grupos queren intervir, teñen a palabra. Señora García Posa. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, IPDR vai votar a favor, conoce xa ou coñece a maior parte destas subvenciones, xa foron aprobadas outra vez, estamos un período do Concello que non se poden solucionar de outra forma. O que sí, simplemente dicir, señor alcalde, que así como a corporación vai aprobar que se lle dé unha subvención á Asociación Cultural dos 11 siglos, que se acorde de que institucionalmente a corporación merece o mesmo trato. Nada máis e gracias. Non lle entendín esa última, igual estaba distraído. O resto de grupos que deseen intervir, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós imos a votar tamén a favor da proposta da alcaldía da modificación da base número 51. Comentar que con data 15/2 tuvemos unha proposta, ou recibimos unha proposta firmada digitalmente. Hoxe recibimos unha nova proposta, pero, xa comentou vostede, explicou cal foi a motivación e a inclusión de Cáritas Parroquial. Gracias. A palabra. Señor alcalde, quería unha, non sei se aclaración, dependendo da aclaración, facerlle unha solicitude. No caso concreto da produtora esta Gaia Films, que vai gravar aquí en Ribeira, gustaríame saber se eles adquiriron algún compromiso co Concello, e se non adquiriron ningún, quero solicitarlle que o Concello lles pida a eles que a traduzan ao galego, que a doblen ao galego, a ver se pode ser estreada en galego en Ribeira. Moitas gracias. A salir sempre, pero o da traducción eu encantadísimo. A estrea, vai haber unha estrea en Ribeira, se pode ser en galego tamén, pois precioso. Así o faceremos, se lle parece, constar a señor secretario de que nos gustaría que tamén fora doblada o idioma galego. E dito iso, pois pasamos á votación da modificación da base número 51, votos a favor. Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que ten que ver co que é unha das eivas que ten ao non estar aprobado o presupuesto. Saben que temos que facer unha serie de gastos sí ou sí. Eles en concreto son dous,
que é o pago da inversión do alumeado, que en concreto son 537.000 euros, e por outra parte, pois, pagar o que é a anualidade da compra da parcela onde vai ir o auditorio, que son 184.000 euros. Lóxicamente, ao non haber presupuestos, os fondos propios que se adican á inversión non darían para poder facer frente, e quixemos añadir unha nova, digamos, partida, que en este caso serían 77.000 euros, que correspondería á compra de todo o campo de Samil, o acordo que chegamos, co cual tamén, cando chega a hora dos presupuestos, os 120.000 metros, ou aqueles cantos eran, non me acordo, co cual, cando chega a hora dos presupuestos, pois a futura corporación podrá incluso xa destinar cartos para a mellora do que é aquelas instalaciones. O que se pide é a través de un suplemento de crédito vía préstamo de 799.000, que lóxicamente non vai a ter que facerse se se considera unha vez que chegue e se aprobe o remanente. Por lo tanto, con isto o que facemos é ter garantido o compromiso do Concello de facer pago destas cantidades, pero como antes lle decía, non ten necesariamente por que ser chegado o momento vía crédito. Si agora, porque non hai remanente nin outra posibilidad de facelo. Por lo tanto, os grupos que deseen intervir poden facelo. Algún dos grupos? Sí, señor Vilas e posteriormente o señor Costa. Gracias, señor alcalde. Bueno, non imos a votar a favor da proposta da alcaldía, visto o informe de intervención en relación aos compromisos adquiridos. Gracias. Señor Vázquez Covas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nos imos a votar a favor, pero quería facer unha aclaración. Se eu non estou trabucado, señor alcalde, o terreo que imos adquirir non son todos os campos de Samil. Son 20.130 metros cuadrados. É que vostede creo que dixo todos os campos de Samil, os 120.000, non sei que. Non? Ou entendían mal? É onde estemos a instalación, 20.130 metros cuadrados. Correcto. Dixen, ademais, todos os campos de Samil, non, os campos de Samil aos que chegamos ao acordo. Saben que se tuveramos cartos para todos nos lo deixaban a un precio excepcional. Pero bueno, xa por ahora con 77, cando estén máis afogados, a ver se lle podemos sacar o resto ainda máis barato. Pero ahora é importante o ter, sobre todo, unha infraestructura na que podamos seguir invertindo e que ben merecen tamén os veciños de Corrubedo, que agora ali non podemos gastar un peso. Pois, se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor do suplemento de crédito. Tamén unanimidade dos presentes. E agora un tema que é de transferencia de crédito. É dicir, unha vez que temos aprobado o que é a base 51, hai unha serie de convenios que terían que buscar financiación, son aqueles que nos tiñan en capítulo 4 de outros anos, é dicir, o convenio con Agallas, o convenio ca Asociación Cultural de Corrobedo e o convenio de Treques. Hai novas necesidades de cuestións que quedaron sin fondos, como é a inversión para o obradoiro de emprego, a melloras en colexios, estos 30.000 que van a sumar o que son aos 50.000 que temos con fondos propios, e despois, pois imagino que co remanente, chegado o momento, se volverán a destinar máis cartos para os colegios. O plan MOVE escolar, para darlle o que é a dotación presupuestaria oportuna, é 18.000 para parques biosaludables. En total, pois estamos a falar de pouco máis de 137.000 euros, me parece que en concreto, dos cuales o que a financiación que se propón é ca amortización dos préstamos que xa fixemos, tanto o de inversión do ano 2008 como o crédito de 2015 do Ribeira Atlántica, non? Polo tanto, esa é de onde van a salir o que son os cartos, e a donde van a ir, pois xa yo expliquei. É simplemente un trasvase, como antes decía, de partidas, de transferencias de un lugar a outro. Grupos que deseen intervir. Señor Vilas.
Gracias. Imos a votar a favor da proposta visto o informe de intervención. Pois, sendo así, pasamos a votar. Votos a favor do mesmo. Pois, temos unanimidade, así que o seguinte dos puntos é a rescisión de mutuo acordo do contrato de servicios da redacción do Plan Xeral de Ordenación Urbana. Ben, como sabe, había en su momento un contrato que foi suspendido polo Concello, entonces de mutuo acordo o que se propón é a rescisión dese contrato para que podan pois recobrar o que é a garantía e lóxicamente para que o Concello non teña tampouco uns cartos retidos de forma injustificada cando está suspendido, non ten visos en estos momentos de retomarse o que é ese acordo. Entonces, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Non hai ningún grupo, pasamos directamente logo á votación da rescisión de mutuo acordo do contrato de servicios de redacción do Plan Xeral. Votos a favor? Pois tamén unanimidade, e xa pasamos ao tema das proposicións. A primeira é presentada polo señor Reidiz Lampón Vítor para o incremento de axentes do Corpo da Policía Nacional. Tengo a palabra. Boas noites, gracias, alcalde, e benvida ao noso compañeiro David. Empezo xa con a exposición de motivos da proposición, que é relacionada ca solicitude de máis policías nacionales para toda Galicia. En este caso, máis que nada, para o Concello de Ribeira. O Corpo Nacional de Policía é unha peza clave do noso Estado de Dereito, prestando un servicio público que proporciona seguridade, contribuindo ao bienestar e a calidade da vida das persoas. O seu papel resulta decisivo ao ter asignadas como principais funcións, entre outras moitas, o cuidado do libre exercicio dos dereitos cidadáns, o mantemento da orde pública, a protección de bens e servizos, a persecución do delito, a colaboración coa xusticia para o cumprimento da lei ou os labores de cooperación e coordinación con outras institucións e entidades públicas para garantir a protección civil en todo tipo de situacións onde se poida haber comprometida a seguridade da poboación. Tendo conta a súa trascendencia, resulta prioritario prestarlle unha atención especial para garantizar a súa presenza, así como unha maior inmediatez e eficacia no desenvolvemento das súas funcións. Ese foi o motivo polo que ao longo das case 2 séculos da súa historia o Corpo Nacional de Policía foi adaptando a súa estrutura organizativa e territorial para tratar de satisfacer as necesidades do conxunto de España. Deste xeito, a comunidade galega conta hoxe, ademais da Xefatura Superior de Galiza, de Policía de Galicia e dunha unidade específica adscrita á Xunta de Galicia cunha extensa rede de comisarías e dependentes da Policía Nacional, radicadas nas capitais de provincia, en grandes cidades e en algunha cabeceira de comarca, atendendo ás necesidades do servizo e ás demandas da poboación. Segundo os datos da Dirección Xeral da Policía, dependente do Ministerio do Interior, o Corpo Nacional de Policía atende directamente en Galicia a unha poboación de 1,1 millóns de habitantes, radicados no entorno das áreas urbanas, o que representa alrededor dun 43% da poboación galega. Para o despregue territorial de comisarías e dependencias policiais na actualidade non vai acompañado da dotación de efectivos que serían necesarios para unha correcta prestación dos servizos. As carencias de personal afectan a todas as comisarías galegas e a mesma unidade adscrita á Xunta de Galicia, que viron como as necesidades foron aumentando na última década polo incremento das súas funcións, delitos telemáticos, violencia de xénero e doméstica, a reducción de prazas convocadas e tamén pola falta de reposición de efectivos. Segundo teñen advertido recentemente representantes sindicais, Galiza van perdendo cada ano un centenar de policías e na actualidade conta con 2.314 axentes da Policía Nacional dos 2.980 que lle corresponderían por catálogo, o que representa un déficit de 666 prazas, un 22,3% menos. Algo semellante acontece en relación coa unidade adscrita á Xunta de Galicia, que dispón de 396 axentes dos 500 contemplados, o que se traduce nunha reducción dun 20,8%. A vista desta situación, que en un maior ou menor medida afecta a todas as comisarías de Galiza, é a propia unidade adscrita á comunidade autónoma con repercusión no desempeño das súas funcións e, por tanto, con unha repercusión negativa para o conxunto da cidadanía. O Grupo Municipal do Concello de Ribeira solicita a pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro,
instar ao Ministerio do Interior do Goberno de España a que nas próximas convocatorias das novas plazas e de concurso de mérito se contemple a adscripción dun número de plazas suficientes de axentes da Policía Nacional non inferior a 250 para atender as graves carencias de personal que sofre a Comunidade Autónoma de Galicia. E segundo, dar traslado deste acordo ao Goberno da Nación e á Xunta de Galicia. Mais nada, gracias. Grupos que deseen intervir, señor... perdón, eu creo que conocen todos que hai unha emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Se é así, pois entonces, señora García Pose, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós estamos de acordo con que se pida o aumento de Policía Nacional. Creo que se debeu de pedir antes. Escasea, e se a maior parte das noticias que salen a diario nos medios de comunicación, pois en Ribeira fai falta aumentar en un porcentaxe bastante alto o número de policías nacionales que desempeñan aquí seus cargos. Hasta me parece que 250 é unha cifra pequena para toda Galicia. Eu solamente, señor Reiriz, lle pediría unha cousa. Xa sei que ao mellor non ten moito sentido aquí, pero polo menos para que fixeran ou se acordaran dela. De paso que pedimos o aumento de policías nacionales, de paso que lle instamos, pois, a aumentar a policía local. É unha necesidade de primeira no Concello de Ribeira. Estamos moi baixo nos números de policía local. Non sei quen ao final ten que dar permiso para que se aumenten, pero si pode ser incluído na proposición e intentar conseguilo. Nada máis. Gracias, señor Cardal. Señor alcalde, bueno, nos congratulámonos de que veña esta proposición porque pensamos que é moi necesaria. Pensamos non, estamos completamente convencidos de que é moi necesaria para os veciños de Ribeira. Os empresarios e veciños estamos preocupados porque últimamente pois temos unha temporada que a cousa estáse complicando moito en canto a delitos, sobre todo de roubos, entradas en empresas e vivendas. Aproveitando tamén, como dicía a compañeira Rosa, señor alcalde, sería bo, prudente, ter en conta as plazas de xubilación que temos ahora na Policía Local para cubrilas o antes posible e tamén, pois, se podemos meter algunha outra plaza máis, pois, canto antes mellor. A Policía Local, os nosos traballadores da Policía Local están desbordados, están facendo moitísimo traballo fora da súa competencia, entre comillas, me refiero en cuanto a temporalidade. Pois nada, por favor, desde o Grupo Municipal Cidadáns solicitamos que se teña en conta tamén este tema, da Policía Nacional e a Policía Local. Gracias. Gracias, señor Caldalda. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Nos parece acertada a petición de incremento da plantilla da Policía Nacional. Cabe recordar que o anterior comisario de Ribeira solicitaba o aumento de unidades de personal con asiduidade e quixéramos saber por que non se fixo esta petición ao Goberno do Estado nos anteriores 6 anos. Gracias. Señor Pérez Barral. Ben, moitas grazas, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, sorpréndeme, non, que se faga unha petición así de 250 efectivos de Policía Nacional sen ter en conta cando nos di que hai un déficit de 666 prazas. Claro, se hai un déficit de 666 prazas, pois, por que non se piden esas, non? Se piden unha cantidade inferior. E, demais, resulta paradoxal que podería darse o caso de que, en caso de que se aprobase esa contía de axentes para Galiza, pois, igual, non tiñan por que vir ningún para Ribeira. Mais, como saben vostedes, presentamos unha emenda porque desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que ter 3 corpos de seguridade pois resta eficacia, non? Temos actualmente en Galiza, temos corpos de Policía Local, temos a Garda Civil e temos a Policía Nacional. Entón, nós creemos que unha proposta axeitada, lóxica e coherente sería camiñarmos para a creación dunha policía galega. Unha policía galega que fose dun mando único e que prestase o seu servizo de maneira integral en todos os campos. Non estamos falando de que se podería prestar servizo en materia de seguridade viaria, en materia de seguridade cidadá e tamén nas propostas en policía xudicial. Cremos que así o está demostrado
noutras nacións do Estado, como pode ser Euskadi e Cataluña, que esa policía cun mando único pois resulta positiva e beneficiosa para a xente, non? Entón, desde o bloque presentamos unha emenda de sustitución dos dous puntos propostos polo Partido Popular polos seguintes, que lle paso a ler. 1. Instar ao Goberno do Estado a iniciar as negociacións e trámites necesarios para transferir a competencia da Policía para garantir a seguridade cidadá, a vixilancia de tráfico e a realizar as funcións e actividades propias da Policía Administrativa e Xudicial. 2. Mentres non se faga efectiva a transferencia desta competencia, demandar o aumento do cadro de traballadores e traballadoras da Unidade de Policía adscrita á Xunta de Galiza. Como ben saben, chámase a Policía Autonómica. E un terceiro punto de dar traslado deste acordo ao Goberno do Estado á Xunta de Galiza e aos grupos parlamentares do Parlamento Galego. Gracias, señor Reiriz. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, darlle as gracias á xente que vai apoiar a moción. Eu creo que é un error se aceptamos a emenda ao grupo do Bloque Nacionalista Galego, porque a día de hoxe temos o Goberno en funcións, estamos a punto de acabar unha legislatura, esta proposición de cambio de funcións en unificación sería un erro, porque quedaría todo en papel mollado, quedaría no tinteiro e non nos correspondería a nos funcionar con isto. E aparte deso, o Parlamento a súa alternativa xa votou en contra. Por iso non nos vamos a aceptar a súa emenda. Vamos a ver, a primeira, señor Vilas, por que non o pedimos antes? Por que non lle cadrou? Por que non o pidou usted? É porque non lle pide ao PP se a oposición é usted? Digo eu. É que ainda por encima que lle pedimos parece como un reproche por pedilo. Si quer retirámolo e quedamos con menos. Vamos a ver, o que xa me parece totalmente oportunista é a emenda do bloque. Aproveitamos que o Pisuerga pasa por Valladolid e pedimos máis efectivos para a Policía Nacional en Galicia e ustedes meten aquí un tema de transferencias do que perden sempre no Parlamento. En concreto é pois as negociacións, trámites para competencia de policía, a vixilancia de tráfico e as propias de policía e administración xudicial, que, como dixo o señor Reiriz, pois está xusto un momento e o Parlamento Español como para debatir transferencias a unha comunidade e non só xa na etapa na que estamos de final de legislatura. Pero o curioso é que vostedes din, mentras tanto non se faga efectiva esta competencia, demandar o aumento de cadro de traballadores e traballadoras alto aquí, non da Policía Nacional e non de Ribeira, sino unha policía escrita á Xunta de Galicia denominada Policía Autonómica. O sea que usted quer que, mentras tanto, den máis xente á Policía Autonómica para vigilar o que son os edificios administrativos da Xunta, para acompañar ao presidente da Xunta. Eso é o que lle parece indispensable, mentras non lle acorden a transferencia. Meter o que é a Policía Autonómica, os que veñen á lonxa, non a Policía de Ribeira. Curioso, de verdade, e xa yo digo, é que lle demos traslado, dámoslle a quen queiras, pero imagino eu que se esta emenda é de sustitución, imagínense o que estaría acordando este pleno. Primeiro, pedir esa transferencia que é papel mollado, pero segundo, que aumenten algo que a Ribeira nin lle vai nin lle ven, como é a Policía Autonómica. Home, de verdade que eu considero un despropósito. Pero mire, con respecto á Policía Local, nós coincidimos totalmente co que aquí se dixo. Por certo, outro día leía unha noticia moi curiosa. Ribeira, según a Asociación de Seguros de Coche, Ribeira entre las 20 de Galicia donde máis robos de coche hai. Claro, el titular podía ser Ribeira entre las 10 ciudades de Galicia que máis coches tienen. Porque claro, se roban máis coches en Lousame que en Ribeira, sería curioso, Pero bueno, o titular dou pa o que dou. Ribeira é un sitio que saben que temos uns problemas de seguridade cando determinados veciños as súas vacacións están no seu pueblo. Hai unha eficacia importante por parte da Policía Nacional, pero todos somos conscientes de que aquí, como en outros sitios, necesitamos máis efectivos. Policía Local. En estes momentos hai 4 plazas que xa estánse cubrindo. Hai 2, unha que se vai a cubrir de inmediato, que é unha comisión de servicios de un oficial, e 3 máis. E hoxe había precisamente os exámenes do que son os auxiliares,
para dotarnos de 12 auxiliares, o cual, bueno, eu creo que vai a ser unha importante axuda. Pero mire, xa que hoxe nos metemos en profundidades, hoxe vou a falar do que casi nunca falo, pero estou, como veñen as generales, pois tuve esa tentación. Todo o mundo falou do salario mínimo interprofesional. Ninguén falou de que o Banco de España e o BBV di que iso vai a producir 100.000 parados. Este mes de enero foi o peor mes de enero en autónomos e en baixas á Seguridade Social da serie histórica. Ninguén falou das consecuencias de que a Policía Local se poda jubilar a os 60 anos. Só os costes sociales dese acordo que pagan os demais ao Concello de Ribeira lle supón 65.000 euros ao ano. Cando hoxe debatíamos prioridades de Ribeira, pois xa verán, unha das prioridades é pois pagar 65.000 euros máis para que se podan jubilar. Entonces, eu creo que, non sei, moitas veces hai que ver as consecuencias que para outros teñen ou determinados acordos que ao final non pagamos e claro, pagar a ronda cos cartos dos demais a min me parece importante, porque se 65.000 euros que temos que dedicar con ese acordo, pois daban para algún que outro policía local máis. E para auxiliares daba para moitos. Entonces, bueno, creo que a veces temos que ser congruentes co que todos facemos en Madrid, sea uns e outros, que os meus tamén deron tamén bastante, pero en este caso se lle tocou a ustedes pola inmediate do que antes falamos. Entón, por que non o pediron antes? Porque non lle cadrou. Dito eso, pasamos a... na siguiente que ten a palabra. Entonces, se lle parece, pasamos a votar o que é o punto da proposición para o incremento das xentes do Corpo de Policía Nacional. Primeiro vótase a emenda do Bloque Nacionalista Galego, como saben, de estar aprobada, xa non se vota o incremento de Policía para Ribeira. Votos a favor da emenda do Bloque? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada a emenda e, polo tanto, pasamos a votar o que é a proposta do señor Reirí de Lampón. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por 17 votos a favor, 4 abstencións. O seguinte punto é unha proposición conxunta do BNG e do PSDG sobre o reparto de fondos para os concellos por parte da Xunta de Galicia. Ten a palabra quen de vostedes? Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Paso á exposición de motivos. Os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía, estando en contacto directo coa veciñanza. É a administración cun menor endebedamento e tamén asumimos competencias impropias, que deberían asumir outras administracións superiores. Cada concello ten as súas circunstancias e prioridades, e por elo deberíamos contar cun financiamento aceitado, onde se permita aos concellos decidir en que se invisten os fondos, e non depender dun reparto de fondos discrecional. O Plan Único creado no 2016 polo Goberno da Diputación Provincial da Coruña unifica os antigos plans de investimentos da Diputación da Coruña, POS, PAS e PAI, e 11 liñas de subvención nunha única convocatoria anual, permitindo aos concellos non só unha mellor planificación, senón unha maior axilidade na tramitación, máis autonomía local para decidir en que se invisten os fondos provinciais e máis transparencia na asignación de recursos, xa que os fondos POS, MAS, se distribúen en base a criterios obxectivos como a poboación, superficie, número de parroquias e esforzo fiscal do concello concreto. O Plan Único da Diputación Provincial é un plan vivo e dinámico que medra ao longo do exercicio e que nos 3 anos que leva en funcionamento supera os 144 millóns de euros o investimento dos plans do anterior goberno provincial durante 2012, 13 e 14. O programa demostrou ser un instrumento útil para que os concellos afronten as súas necesidades concretas e mellorou e simplificou as relacións entre os concellos e a Diputación Provincial da Coruña. Este sistema debe ser exemplo e camiño tamén para outras administracións públicas, xa que ofrece total transparencia na asignación de fondos e permite total autonomía municipal para decidir en que investir en cada concello. Os grupos propoñentes queremos reclamar á Xunta de Galicia transparencia no reparto de axudas e, en definitiva,
que muden as formas de actuar por un modelo propio do século XXI, onde non procede o escurantismo. A Xunta de Galicia reparteu a dedo e con criterios subxectivos un total de 22,5 millóns de euros en 4 plans de infraestructuras e equipamentos durante os últimos 2 anos. Débense cambiar as políticas da Xunta de Galicia e ter que deixar de mendigar axudas. O que propoñemos é que os fondos para os concellos que se repartan de xeito obxectivo como se fai dende o 2017 na Deputación Provincial da Coruña. Polo anteriormente exposto, esta corporación do Concello de Ribeira insta ao Goberno galego, primeiro, a regular, mediante unha lei autonómica consensuada coa FEGAN, o financiamento dos concellos galegos. Segundo, establecer as partidas non finalistas dentro do capítulo de transferencias totais da Xunta de Galicia, con destino ás entidades locais, así como de determinadas subvencións que os concellos perciben anualmente de xeito recorrente coa consiguiente modificación da porcentaxe de participación, coa finalidade de integralas no Fondo de Cooperación Local. Terceiro, crear un fondo específico anual formado polas transferencias non executadas no orzamento da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais. Cuarto, establecer neste exercicio 2019 os criterios que rexan o reparto das subvencións da comunidade autónoma a favor das entidades locais, obxectivos e consensuadas coa FEGAN e que garantan a igualdade de acceso para todas elas, cunha convocatoria pública e que concorrerán todos os concellos en igualdade de oportunidades. Quinto, establecer un acordo para que o canon da auga que se reparta con criterios en igualdade de reparto, onde as entidades locais poden recibir en investimentos o 50% das recadacións que se leven a cabo en cada concello, abrindo unha convocatoria con concorrencia competitiva. Moitas gracias. Grupos que deseen intervir, señor García. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois este é un pouco como lle dixo o señor Vilas a usted. Se acaba a legislatura en maio e nós aquí vamos a pedir uns acordos sin saber quen vai a formar a próxima Diputación, nin quen vai a formar a próxima FEGAN, e que ao final os acordos que aquí se tomen, pois virá alguén que o ben lle di que sí ou di estos non me interesan e os cambiamos. Pero bueno, IPDR eu creo que demostrou ao longo do tempo que leva no Concello que creemos na política municipal. Pensamos, ademais, que unha ou a única que realmente coñece o día a día dos veciños e as súas necesidades, inda que non sean o mellor de grandes obras, pero sean de cousas que lle melloran o benestar social e a calidade de vida. Non sei cantas veces se trouxo aquí a petición aos distintos gobernos centrales de conseguir a financiación dos concellos marcada polos concellos ou por a Federación de Municipios de España e dentro de Galicia o mismo. Por tanto, eu penso que a financiación consensuada no FEGAN é imprescindible para que os concellos marchen. Os concellos non poden seguir estando dispostos ou esperando exactamente cas diputacións a saber canto lle toca para hayan recaudado as outras administracións desto che toca tanto e poder así facer un proxecto de inversións ás necesidades que ten o Concello. O sea, regular mediante unha lei autonómica consensuada ca FEGAN a financiación dos concellos galegos, e IPDR vai votar a favor, dicindo con toda a prudencia que hai que decir de que, bueno, a ver que pasa en maio, esperemos a xuño, que cando se toma posesión, o sea, que sería para principios do 2020. Establecer que as partidas non finalistas dentro do capítulo de transferencias totais da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais, así como de determinadas subvencións que os concellos perciben anualmente de xeito recurrente, ca conseguinte modificación do porcentaxe de participación ca finalidade de integrarse no Fondo de Cooperación Local, en este temos moitas dudas. Porque, inda que non nos parezca xusto, aquí había que, de alguna forma, decir cales son os concellos que porcentaxe tocan en función dos concelleiros ou dos habitantes que teñan para que houvese unha igualdade. Crear un fondo específico anual formado polas transferencias non executadas no orzamento da Xunta de Galicia con destino ás entidades locales, nós vamos a votar que non, porque non entendemos moi ben en que consiste isto e como se vai executar. Xa sei que son algo parvo e non entendo, pero non importa.
Estabelecer neste exercicio 2019 os criterios que rexan o reparto das subvencións da Comunidade Autónoma a favor das entidades locais obxectivos e consensuadas ca FEGAN e que garantan a igualdade de acceso para todas elas con unha convocatoria pública a que concorrerán todos os concellos sin igualdade de oportunidades. Pois en este tamén temos moitísimas dudas, porque iso de concurran a concurso, os obxectivos que nos vai a marcar e como se vai a ter en conta a hora de repartir estes fondos que lle sobran a Xunta, entre comillas. Establecer un acordo para o canon de agua, en este sí vamos a votar a favor, porque ao final primeiro adiantamos o que recauda os concellos dos veciños e nunca repercute de novo aos veciños, nada máis. Resto de grupos, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Señora Rosa, estamos falando dos fondos da Xunta de Galicia, que eu saiba, nas próximas eleccións non imos a elegir a Xunta de Galicia. Que problema ten vostede en que a Xunta de Galicia reciba unha proposición deste Concello para que os fondos que dá aos Concellos pois sexan repartidos con criterios obxectivos, que aquí lle explica perfectamente cales son en concordancia ca FEGAN, como son a poboación, a superficie, o número de parroquias, o esforzo fiscal do concello concreto. E para eso temos o exemplo, porque para eso predicamos co exemplo, señora Rosa, dos números da Diputación actual que está gobernada por o Partido Socialista Obrero Español, máis por o Bloque Nacionalista Galego. E se collemos os dous últimos anos que foron gobernados polo Partido Popular, o ano 2013 e o 2014, gobernaron íntegramente eses anos o Partido Popular, e os anos que gobernou íntegramente o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE, que foron o 2016 e 2017, pois temos os seguintes números, non lles quero abrumar con números, pero 4 cifras. Miren vostedes, os plans provinciais, os 2 anos do Partido Popular dedicou 68,5 millóns. Os 2 anos do Bloque Nacionalista, 155,5 millóns. As subvencións de concorrencia, o Partido Popular dedicou 23 millóns. Os anos do goberno do PSOE e do BNG, 30,5 millóns. As axudas ou as subvencións nominativas, as que se dan así, para este, a dedo. Os anos que gobernou o Partido Popular foron 91,5 millóns. Os anos que gobernou o Bloque e o PSOE, 14 millóns. Creo que hai bastante diferencia, verdad? A rede cultural da que este Concello se beneficia, porque solicita actividades e se fan con uns criterios obxectivos, pois cando gobernaba o Partido Popular era 1.300.000 euros, e cando goberna o Bloque e o PSOE son 2.300.000 euros. Que lles quero dicir con isto? Pois lles quero dicir que goberne quen goberne, hai que ter uns criterios, e, por desgracia, cando goberna o Partido Popular, olvídase dos criterios. Os criterios son os amigos, os criterios é este é de los nuestros, aquel non é de los nuestros, e nós o que lle queremos pedir, e por eso facemos conxuntamente o Partido Socialista e o BNG, é que se establezan uns criterios en concordancia ca FEGAN para, en fin, estes cartos que ten a Xunta, que non é que lle sobren a Xunta, senón que son de todos, pero a Xunta é encargada de administralos, que os administre con xusticia e con criterios obxectivos. En fin, a miña intervención só era para dicirlle estes números, que xa o meu compañeiro lles dará a réplica. Moitas gracias. Señor... Porque vai a ser a futura alcaldesa, xa lle está... Xa lle quer dar caña ahora. Señor Orellán, ten a palabra. Ben, boas noites. Antes de nada, darlle a benvida ao meu compañeiro David. Espero que isto que quede de legislatura pois sea moi frutífera na súa carreira política. Ben, moita xente di que son xoven, pero parvo non son.
máis que nada porque aquí estou escoitando encherse a boca do ben que se fai da Diputación gobernando o PSOE e o Bloque. Eu, home, non fai moitos anos, recordo que tamén estuveron gobernando a Xunta de Galicia cun presupuesto dos máis altos da historia durante varios anos, e aquí as obras que se fixeron en Ribeira brillaron, pero brillaron pola súa ausencia. Eu non sei que criterios seguimos de amiguismos e tal, pero, home, as leccións é xustas, ainda que seamos xóvenes non somos parvos, como ben dixen antes. Entonces, creo que tampouco hai que encherse a boca falando, hai que predicar co exemplo sempre, non só porque nun ano, pois, as cifras estén presentes e nos olvidemos de anos pasados que tamén outros non nos olvidamos. Ben, conforme a esta proposición, a verdad que todos os fondos que sean da Diputación ou da Xunta benvidos son para este Concello e necesarios. Está claro que a Diputación nos últimos anos, pois a inversión que fixo neste Concello foi elevada, eso sí, medraron tamén moitísimo os trámites e os requisitos para acceder a eles. Eso hai que dicilo, porque tamén a burocracia moitas veces pois impide ao mellor facer as obras en tempo e forma na que un quixera, non? Con respecto á Xunta de Galicia, os repartos das subvencións e axudas xa se efectúan en base a criterios obxectivos da adxudicación, en total colaboración ca Federación Galega de Municipios e Provincias. Mostra clara é a celebración da Comisión Galega de Cooperación Local, na que se dá resposta a moitas inquedanzas expostas pola Federación Galega de Municipios. Eu fago unha pregunta. O criterio de reparto que propoñen vostedes, con ese criterio sería posible facer grandes obras como as depuradoras de Couso e de Currubedo ou a Xunta de Galicia? Porque co reparto que propoñen vostedes sería un reparto co número de habitantes ou o número de concelláis que ten cada concello, entonces a cuantía que lle tocaría a Ribeira seguramente non tería o importe tan elevado como para cometer esas obras que foron dunha gran envergadura. Por outra parte, tamén aquí entra vostede en contradición, porque no número 5, no punto número 5, din vostedes que queren que se repartan o canon da auga por concorrencia competitiva. En cambio, nos outros puntos, pois, interprétase totalmente o contrario. Entonces, eu creo que aí entra nunha contradición bastante clara. Eu non me quero estender máis, só que decir que me pareceu, pois, me molestou bastante, pois, escoitar as anteriores palabras do señor Covas, porque creo que aquí todos temos memoria, moitas veces hai que refrescar un pouquiño a historia para medir as palabras, porque nin todo é tan bo, nin todo é tan malo, non? Sin máis, moitas gracias. Señor Vilas, ten a palabra. Bueno, con respecto ao tema do canon da agua, decir que é un tributo cuya naturaleza é de imposto, destinado á protección medioambiental e ao financiamento das infraestructuras hidráulicas. Entonces aquí temos que é un tributo onde non se cumple realmente ca equidad coa que presume Augas de Galicia, onde di equidad sobre os cidadáns pagarán el mismo canon del agua independientemente de onde vivan. Estamos ante dous modelos pois claramente diferenciados entre o que é o da Xunta e o que é o da Diputación. Nun primeiro, os concellos son os protagonistas, e nun segundo, pois consideramos que os concellos teñen que estar mendigando nos despachos das concellerías. Gracias. Bueno, vamos a ver, vamos a falar un pouquiño de todo. Eu tamén fui diputado provincial. No ano 2011 viñamos de un presupuesto de 180 millóns de euros, correcto, que xa destinaban ustedes, que deberon descubrir a pedra filosofal no 2015, porque en aquel momento non habían descoberto nada. Había unhas subvencións nominativas moi por encima do 5% do total do presupuesto da Diputación,
había unha deuda de, me parece, non me acordo agora, non me fagan caso, pero que rondaba os 70 millóns de euros, e un presupuesto de 180. Ese mesmo ano, tuvemos que coller a Diputación e pasamos a un presupuesto que non chegaba aos 120 millóns. É dicir, unha rebaixa prácticamente de 60 millóns, co cual calquera outra administración a ver como iba a quedar. Pero bueno, aquela deuda de 70, me parece que eran 68 millóns, pois lográmosla reducir a cero. Por lo tanto, se fixo un importante esfuerzo, non se paga nada por deuda, e é verdad que a Diputación pois ten uns remanentes importantes que pode adicar aos concellos, porque a outra é que o coman ali ou que o deixen no banco a producir intereses. Por lo tanto, o que fan é repartilos. Nos a Xunta non lle pagamos nada, pero a Diputación tamén se nutre dos concellos. Por outra parte, porque parece que nos regalan os cartos, que nos veñen como unha dádiva que a Diputación nos dá... Non, a Diputación está para eso precisamente. Por lo tanto, partamos de esos supuestos. Efectivamente, ahora temos un plan único. Pero o plan único sacou tamén outras partidas que viñan a través do que eran pois as axudas culturales ou as axudas deportivas. Eu eso aplaudino no seu momento. Igual que critiquei que este ano, por moito que se intente disimular, se baixaron as aportacións da Diputación con respecto ao ano anterior. Sí, é verdad. Pero eu que lle discuto á Diputación, porque nunca me escoitarían a min falar mal da Diputación, e sobre todo das axudas que prestan aos concellos, lle discuto unha cousa, que se a Diputación é máis burocrática, non nacemos, porque eu creo que toda esta iniciativa súa ven de cando aquí se presentou o que o Plan de Cooperación Local aporta aos concellos de Barbanza e sobre todo que os aportan para que os concellos queiran. O poden meter donde lle pete. Na Diputación, alto aí. Non é así. Primeiro, que fan os concellos que teñen maioría? A maioría. Eu non a teño. Senón que a Diputación o que facería é meter todos os cartos en gasto corriente. Justificalos co contrato da basura, co contrato de alumbrado, e despois podelo adjudicar ca lei de contratos do Estado e non ca lei que nos pon a Diputación. Porque temos que utilizar que si el place, que si non sei que si sus pliegos, que si non sei cuánto, e resulta que todo o plan de obras e servicios que era antes do ano 2018, témolo sin licitar, porque en Ribeira ten unha plataforma diferente. A diferencia toda a Xunta. Eles meten aí os cartos, nos dá os cartos e os distribuímos como nos dé a gana. A Diputación depende do que sea, se é o PAE, se é non sei que, ten que ser financieramente sostible, pero sempre a forma de licitación é a súa. Non lle vale outra. Entonces pregunto eu, por que é así? Porque vai por encima do que é a legislación básica do Estado, o cual nos perjudica a hora de poder licitar unha obra. De feito, temos todo licitado, excepto, en este caso, as que corresponden á Diputación. Por tanto, tamén, en esa, unha crítica. É dicir, non todo é poñerse medallas, senón que hai para uns e para outros. Pero, ca Xunta de Galicia, home, eu creo que é bastante incongruente algunha das cousas que din. A min que, como munícipe, se a Xunta de Galicia, igual co Estado, me dá todos os cartos e sei cantos son e son incondicionados, pois, home, perfecto. Pero a veces que a Xunta ten as súas competencias. Se as competencias que ten a Xunta a hora de territorializar fondos e os poñemos os concellos, pois pouca función van a ter. Por qué? Porque vostedes, por exemplo, falan 22 millóns de euros en 4 plans durante os últimos 2 anos. Parece ser que foi a crítica da dedo, 22 millóns en varios anos sobre o que son 900 millóns por ano, non parece tampouco que sean moitos. Por certo, a Diputación solían acordar todos os grupos as subvencións nominativas as cuantías que levaba cada formación política, tanto para el PP, tanto para el Bloque, tanto para el PSOE, o sea, tampouco, vale, aquelo acordaban porque ao final todos somos alcaldes, todos somos representantes, e bueno, se viene unha subvención para Ribeira nadie dice que non, pero tamén estaba acordada. É importante tamén que se sepa. Establecer partidas non finalistas
no capítulo de cuáles son esas, o sea, é un canto ao sol, habría que determinar que cuantías, igual estamos de acordo, porque se nos sacan outras partidas non finalistas, home, eu creo que me preocuparía como alcalde tamén que me saquen determinadas axudas que nos axudan, valga a redundancia, a actividades concretas que de outra forma non poderíamos, é dicir, calqueira sabe que a presión que ten un político local pois é as necesidades básicas, o bache, o punto de luz, o alcantarillado. Dificilmente un podería acondicionar o mirador Pedra da Rá, por poñer un exemplo. Bueno, eso se fai a través das axudas específicas de turismo. Entonces, a min que non me concreten que partidas me van a sacar, me parece importante que non sea así. Establecer xa os criterios para o ano 2019 e todas as órdenes que xa saliron, entre que establecen os criterios que estamos no 20 ou no 21. É que me parece tamén incongruente que se pida para este ano, porque se o pediran para o 21, igual podíamoslo estudiar. Do mesmo xeito, un fondo específico anual formado polas transferencias non executadas. Vale, correcto. Bien. Por último, o canon da agua. Si algo hai tamén en política importante é que os políticos sepamos equilibrar territorialmente. Si todo o que facemos é en función do que a Xunta ingresa a noso, home, eu podía firmar en moitos casos. Ora, el Concello de Vilar de Conxo, el canon que dá e lo que le iba a dar la Xunta, igual al año iban a tener 900 euros para invertir nos municipios de Ourense e Lugo. Entón, eu creo que non é lóxico que ahora estemos así, entre outras cousas, porque Ribeira tuvo a suerte de que invertiran 5 millóns para o que foi 5, ao final foron máis, para a depuradora de Corrubedo, as axudas que nos deron para o emisario, facer o emisario, as axudas que nos deron para o que é todos os vertidos industriales, a depuradora de Couso. Claro, se só vamos a ter o 50% e outro vamos por concurrencia competitiva, Ribeira polo número de habitantes non iba a salir mal parado. Ora, a mí me extraña que o Bloque que se enche pois a boca con axudar a todo o mundo a equilibrar la Galicia interior, que lle estemos calculando a todos esos concellos que sean por aí. Eu xa lle digo, Ribeira mal parado non iba a salir, pero ainda por encima o 50% é por concurrencia competitiva, que é o mismo que están dicindo nos outros apartados que non lle parece ben. Hombre, eu creo que realmente que é incongruente moitas das cousas que está pedindo. Eu podía chegar a un acordo con ustedes de decir, oiga, de decir ya a Xunta de Galicia que faga un maior esforzo no Fondo de Cooperación Local ou outra serie de cuestións, pero tal como veñen determinado, polo menos o meu grupo vai a votar en contra. Entonces, non sei se por parte do meu grupo votaríamos a todo conxuntamente, a señora... Entonces, o que lle parece, non habendo grupos que soliciten por separado, pois vamos a solicitar o que é a votación conxunta da proposición. Votos a favor da proposta do BNG do PSOE. 7. Votos en contra. 10. Abstencións. 3. Queda rexeitada esta proposta. A seguinte é unha proposición do Partido de Ciudadanos do señor Cardalda en relación á rúa Romero Ortiz. Señor alcalde, paso a exposición de motivos. Dende a reordenación do tráfico derivada da peatonalización de gran parte da cidade, a rúa Romero Ortiz veu como se incrementaba o seu uso, convertíndose nunha das vías máis utilizadas, xa que a mesma é unha das arterias principais que comunica con varias parroquias do concello. A simple vista pódese ver como o seu estado de conservación é lamentable e que nin o goberno local nin a Diputación, a administración titular da vía, a pesar de diversas polémicas, fan nada por manter a súa conservación nun estado óptimo, sendo necesario tanto o seu reasfaltado como a mellora das beirarrúas para que sexan accesibles para as persoas con mobilidade reducida.
Por todo o exposto, o Grupo Municipal Cidadáns solicita o seguinte: instar a Diputación a que realice o reasfaltado da vía e a acondicionamento das beirarrúas para que sexan accesibles ás persoas con mobilidade reducida, así como realizar todas aquelas actuacións necesarias para que se atope a vía nun estado óptimo. Gracias. Grupos que desen intervir. Señor Reiriz. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos. Benvido, David. Desde o Grupo Municipal de IPDR vamos a votar a favor da proposición. Gracias. Gracias, señor Reiriz. Señor Vil. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós imos a votar tamén a favor da petición, pero convén sinalar que está prevista unha inversión da Diputación de 450.439 euros nas vías da Diputación para mantemento, mellora de firme e reparación da rede provincial de estradas nos concellos da Pobra, Portodosón e Ribeira, dentro do Plan de Conservación de Vías Provinciais. O programa aprobado pola Comisión de Vías e Obras este mes de febreiro contempla un investimento duns 4.000 euros por quilómetro da estrada, entre as que se encontra a Rúa Romero Ortiz. Gracias. Señor Fernández, ten a oportunidade de votar en este salón plenario. Ten a palabra. Moitas gracias. Un placer, sobre todo, agradecer a toda a corporación, porque é unha dos concellos que máis unanimidade se está quitando en referencia da proposición do Grupo Cidadáns. Comentar que, bueno, que nós sabemos como está esa rúa, sabemos que o tráfico nesta avenida Romero Ortiz aumentou, pero, bueno, comentar que o 90% das estradas das rúas son deste concello, non son competencia do mesmo, son da Diputación ou son da Xunta e dos seus órganos, como pode ser Portos. As estradas ou rúas que teñen competencia este concello, ata agora, as últimas que tuve información, están arranxadas este ano, son Fafián, con Novoa Santos e o Viveiro de Empresas, a Rúa Irmandiños, a subida xusto Freud, que foi a semana pasada, en Deam, a que sale por detrás de San Roque, en Cubeliños, Colexio de Frións, a zona esa, en Corosa, perpendicular da Avenida da Coruña, Rúa da Habana, Rúa Castelao, podo nomear moitísima que vostede seguramente sepa. Pero a maiores temos unhas novas, estamos continuando cos asfaltados, acondicionando as rúas. A Fieiteira, a Castiñeiras, vai ser a próxima, desa zona onde hai o cemiterio parroquial, onde hai moitísimos deportistas, pais, nais, que a transitan. Castiñeiras, a Fieiteira, pois necesita esa mellora. Pero tamén temos, por exemplo, en Aguiño, a Rúa Sagres, que próximamente estará acondicionada. Comentarvos un pouco que, como cidadán, o que se ve no Concello de Ribeira son menos atropelos. As medidas que se tomáronse, tanto como reducción de velocidade ou eses aumentos nos pasos peonís, fixeron cabida, e incluso sabemos perfectamente a peatonización de Ribeira tamén axudou bastante. Comentarlle que hai un estudio posto en marcha na Policía Local para poder dar mellor cabida a esta rúa, a rúa que tanto vostede como eu transitamos todos os días. Como non, vamos a votar a favor da vosa proposición. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández. Para rematar, señor Carlos. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós entendemos que esta rúa pois corresponde á Diputación, pero sería importante recalcar que cando hai uns buratos destas medidas, independientemente se é dunha ou doutra institución, o que temos que hacer desde o Concello, polo menos é pois tapar os buratos, hasta que de logo se podan... Sí, ahora sí. Ahora sí, despois de haber presentado a moción, sí están tapados. Pois nada, só eso, que polo menos que cando teñamos algún tipo de
de problemas como este que se cubran, que se lle bote un asfalto e despois, pois, xa co tempo se fará o reasfaltado total. Moitas gracias, vale. Ter en conta tamén o tema das beirarrúas, que ali o acceso é bastante incómodo. Vale, dúas cousas. Primeiro, agradecer este tipo de iniciativas. Non yo digo con segundas, moitas veces o que necesitamos é pois o conocimiento de todas e cada unha das deficiencias que hai nas estradas. É dicir, agora saben que temos un problema que non tiñamos antes, vamos a buscar o aglomerado a Pontevedra, sempre, cada vez que ven un camión, pois temos que ter a precaución de saber que ese camión vámoslo a ter que acabar. Entonces, moitas veces é importante pois as axudas de todo tipo a hora de determinar en tal estrada hai esa necesidade, non? Estas están, por exemplo, tapadas, eu onte pois en Aguiño detectaba en algúns lugares eso, e polo tanto nos agrada que os ciudadanos e os grupos municipales nos recorden lugares onde hai, porque ainda todavía hai unha parte importante da población que se debe creer que o alcalde ou o capataz de obras lee o Facebook. E, polo tanto, é moito mellor que presenten aquí as súas iniciativas, porque seguramente van a tapar o bache antes. A boca é difícil, pero o bache seguramente o tapan antes. Entonces, simplemente, como sei que isto é retransmitido por streaming, pois tamén quería facer un pouco alusión a que dedico o meu tempo libre, que últimamente non é a mirar o Facebook. Polo tanto, iniciativas como a do señor Cardalda a agradecemos, tapamos o que podamos e o resto pois o mandamos á Diputación tamén que cumpla ca súa parte. Escoitamos ao señor Vilas de que o van a facer e tamén yo vamos a agradecer á Diputación que sin duda suele ter en moi boas condicións as súas estradas. Normalmente, casi todas. A veces pode quedar algunha, como pode ser o caso, por un incremento do uso, como foi esta. Vale? Entonces, sendo isto así, pasamos a votación. Votos a favor da proposta do señor Caldalda, tamén unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é da señora García Pose, interesando o saneamiento na Rúa Covasa en Aguiño. Ten a palabra. Señor alcalde, eu quería lle pedir un favor. Mire, como o IPDR é un partido tan pequeniño, a pesar de que todos queren, debes gustar, mazar en el. Ademais de portavoces, como non temos representación na Diputación, nin vamos a presentarnos en outros concellos para poder chegar á Diputación, non podería facer dúas reunións de portavoces. Unha, a que o alcalde nos manifesta os proxectos que ten e os debatimos, e outra que os compañeros que estén na Diputación nos conten a estes pobres infelices os proxectos que ten a Diputación para Ribeira, que é onde estamos fiscalizando, axudando e levando a xente. Eu agradecíamos, señor alcalde, que usted é o representante e, ademais, é o que leva estas cousas, o moderador. Ben, volvo a decir o mismo que dixen no último pleno. Estamos acabando esta legislatura, quedan algúns flecos, sabemos que estas obras que pedimos a veces é imposible facelas no mes de marzo, menos ahora tendo as eleccións xerais en abril, en onde vades estar todos moi ocupados e buscando obxectivos, resultados e patos e non sei que máis, pois recordarlle estes pequenos sitios ou estas pequenas rúas que dan a 4 ou 5 casas que quedaron sin facer o saneamento. Xa digo, realmente o esforzo que fixo este Concello para que houbera un saneamento integral con todos os problemas que tuvo en contra, campañas e demais, eu creo que hoxe xa nadie renunciaría o que é ter un saneamento e non estar nin con fosas éticas nin con pozos negros. Esa é unha realidade e eu son das que, a pesar dos danos que se podan facer hasta que este todo ben feito, pois creo que nos temos que felicitar que despois de tantos anos conseguíramos polo menos, inda que en algún sitio siga sin funcionar moi ben, pois ter un saneamento integral. Ben, isto é que ven que os veciños da Rúa Covasa en Aguiño nos dixeron que eles non lles habían feito a red de saneamento, entonces o que queren é que se aprobe en pleno, a ver se a nova corporación o ten en conta facer o saneamento na Rúa Covasa de Aguiño. É a moi poquinhas casas, señor alcalde, é un hueco que quedou ali.
Nada máis. Gracias. Resto de grupos que deseen intervir. O señor Vázquez Covas. Señor alcalde, o resto dos compañeiros do pleno saben que unha das prioridades do Bloque Nacionalista Galego é que todos os veciños de Ribeira teñan saneamento, auga. Iso é fundamental. Por lo tanto, nos votaremos a favor, claro. Gracias, señora Patiño. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señora Pose, en primer lugar, darlle as gracias por atender as demandas dos veciños de Aguiño. A Rúa Covasa non é precisamente unha rúa pequena, como usted pon na súa mención, nin está toda a rúa sin servicio, tamén o acaba de dicir agora, pero non, digamos, na moción ou como queira chamarlle. Como lle estaba dicindo, non está toda a rúa sin servicio de saneamento, para ser exactos quedan 4 ou 5 casas sin servicio por quedar no baixo e tamén están distantes unhas das outras. Con isto decirlle que é unha obra cara para atender a esas casas que están sin saneamento. A min pediromo un veciño, o cal lle comentei que tan pronto se poidera se faría. Necesitan un bombeo, posto que quedan no baixo, pero dende logo que teñen dereito a él. Por iso se lle aproba esta moción para que se faga ese saneamento e tamén darlle as gracias por esa confianza que ten en este equipo de goberno, xa que, como acaba de dicir, pois ten medo que na próxima corporación pois non o aproben e que o teñamos que aprobar nós. Pois por eso eu xa lle digo que, como non se vai a aprobar, os veciños sempre teñen dereito pois a que se lle faga pois todas as demandas que fan. E pola miña parte, señor alcalde, nada máis, moitas grazas. Bueno, pois simplemente decir que, como decía a señora García Pose, vai a ser imposible que esta corporación acometa esa obra. O que si podemos facer é deixarlle á próxima corporación pois o traballo adiantado, pois tendo o proxecto para que a nova corporación, como é a súa obriga, pois atenda o que considere prioritario, pero polo menos estando o proxecto, pois considerará se esta é unha obra que debe incluir ou non. Pasamos a votar. Votos a favor da moción. Pois unanimidade. O punto 16 presentada pola señora Blanco Pérez, interesando melloras no acceso ás praias do Concello. Ten a palabra. Grazas, boa noite. Ribeira é un concello privilexiado, pois dispón no seu territorio de areais dunha beleza inigualable. Non sorprende, así, que moitas delas sexan frecuentadas, especialmente na época estival, tanto por veciñas e veciños do noso concello como por numerosos visitantes. O elevado número de usuarios nas nosas praias xuntouse coas medidas proteccionistas aplicadas nos últimos anos por parte das autoridades competentes relativas á circulación e estacionamento de vehículos de motor nas inmediacións dos areais, para crear un problema á hora de acceder a estes espazos tan emblemáticos. Falamos especialmente da masificación de vehículos que se dá, por exemplo, nas praias do Vilar e a Ladeira, nas que estacionar un vehículo é misión imposible, abocando moitas veces a ocupación de espazos non habilitados para iso. Así, pódense ver numerosos coches aparcados en beirarrúas, beiravías e gabias, xerando tanto problemas de circulación como de seguridade viaria. É salientable o caso da estrada CP 7302 ao seu paso pola praia do Vilar. Entendemos que estes espazos son lugares emblemáticos e que é tarefa de todas e todos buscar as medidas máis axeitadas que permitan, por un lado, a conservación do noso medio natural e, ao mesmo tempo, o seu desfrute por parte de toda a veciñanza. Por iso, en nome do Grupo Municipal do BNG de Ribeira, solicito do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Que o Concello de Ribeira, xunto coa empresa concesionaria, realice un estudo para mellorar en frecuencia e en ruta as liñas de autobús que pasan polas praias, Aguiño, Corrubedo, Palmeira, e para crear unha liña que vaya ata a praia do Vilar, especialmente nas fins de semana e en días festivos. Que o Concello de Ribeira promocione e publicite todas as liñas de autobús que inclúen paradas preto dos areais do Concello de Ribeira. Mais nada. Gracias, señora Blanco. Grupos que deseen intervir. Señor Reiriz. Gracias, señor alcalde. Vamos a votar a favor para que negocie o alcalde que a empresa, a ver se pode chegar a un acordo. Pero non estaríamos de acordo se pudera alquilar tamén algunha finca polo motivo da xunta que hoxe en estes momentos non se pode aparcar en casi ninguna playa. Por exemplo, das Arieiros, na Fonte Seca, na praia da Ladeira, a ver se podía negociar polos meses de verán algún aparcamento tamén.
Nada máis. Gracias. Algún grupo máis? Señor Reiriz, ten a palabra. Gracias, señora Elvira, pola proposición esta. Pero, bueno, dicirle que xa desde o noso grupo somos conscientes dos problemas de aparcamento, pero usted eleva unha extensión que sale un poquinho do normal. Usted sabe perfectamente que a Playa do Vilar, a Playa da Ladeira, o resto das nosas praias son de melloriño que hai. Non van 100 personas, nin 50, nin 25, van milleiros de personas. Entón, se dorme hasta as 2 da tarde e chega para aparcar ás 2 da tarde, é imposible que encontre un aparcamento. Habrá que ir un poquinho máis cedo. O Concello ten tramitado a través de empresas de limpeza, como incluso o Recolte, normalmente limpan as beirarrúas toda a Playa do Vilar, e usted pode ver os coches aparcados nos márgenes das carreteras, sin molestarlle en absoluto o tráfico, e poden chegar desde as casas do Vilar casi hasta Artes. E non molestan o tráfico. Aparcado as dúas beirarrúas da carretera, e siguen pasando dous coches de frente sin ningún problema. Digo máis, non só coches, sino tratores. Esas zonas son tamén zonas agrícolas e os tratores non miden 2 metros de ancho. Miden bastante máis e non lle causa dificultade. Mire, no 2010 xa houve un proxecto para tratar de eliminar os aparcamentos todos que están dentro do complexo dunar. Bueno, pois por motivos ou por outros, entre eles o máis grave foi que querían facer un convenio a través de parques ca Comunidade de Montes de Carreira, pero, por desgraza, pois hubo un accidente na propia comunidade, houve que pagarlles cartos a un señor que estaba ferido, e a comunidade pois deixou de funcionar como estaba facendo. De feito, foi á quiebra, e entonces ese proxecto que tiñan pensado facer dentro da Comunidade de Montes de Carreira, ese aparcadoiro, pois non pudo levar a cabo porque a Comunidade de Montes foi á quiebra. Con tan mala fortuna que a día de hoxe o seu presidente está no hospital pasando bastante mal. Si chega moi tarde á Playa do Vilar, doulle un consello. Pregunte que se vai a aparcar non este no acceso dunha finca que vayan a traballar algún labrador, porque seguro que se é a finca do señor José, posiblemente o tractor lle leva arrastro o coche para dentro. Prívese deso porque é un poquinho complicado. Non chama a grúa, actúa el solo. Como ben sabe, o Concello de Ribeira ten menos de 50.000 habitantes e o transporte público non depende de nós, depende dunha empresa. Vostede é moi recente aquí e esta proposta xa tuxeron anteriormente, pois, falando con esa empresa desde este grupo, consegueuse unha línea de regular hasta o Vilar, a cal foi suprimida porque non tiña xente que fora na línea. Unha empresa para levar, para poñer un autobús con 2 personas á Praia do Vilar non lle foi rentable e retirouna. Hai outra opción máis que se baraxou desde o noso grupo, pois falando con máis organismos de transporte, é moi sinxela. Un taxi costalle desde Ribeira hasta a Playa do Vilar 6 euros, que se van 4 personas salelle a 1,50 € cada un. Incluso pode quedar co propio taxista para que o recolla despois a hora que vostede lle diga pola mesma cuantía. Así que bote isto contas. 1,50 € por ir á Playa do Vilar, deixando o coche no garaxe para que non lle ralle nin lle pinchen, que o sol non lle quita a pintura. Eu preferiría ir no taxi, de verdade que sí. E se non a bicicleta tamén é moi cómoda. Costa abaixo desde a Mámoa 2 minutos. Con respecto á Playa da Ladeira, ali hai unha parcela do Concello. Hai unha parcela do Concello que este próximo ano, pois, ali estaremos coches aparcados. Hai 2 fincas, 2 e media, digamos, porque 2 son grandes e outra máis pequeneira, que xa están alquiladas para meter coches non só no tempo estival do verán, sino o resto do ano. Unha cousa é ben certa, non é á beira da playa. Hai que andar 2 minutiños, tamén é un poquinho complicado se miramos eses temas. E despois, xa sin estenderme moito máis, nada, seguiremos falando con a empresa de transportes por se houbera demanda de xente que quixera ir no autobús, cousa que vexo difícil, pero bueno, aquí estamos preocupados por todos eses malestares que ten a cidadanía de chegar co coche hasta a playa. Sin máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Blanco, para rematar. Grazas. Bueno, contoume vostede aí unha película moi bonita,
pero recordei que os premios Óscar os deron onte, e como estamos aquí de risas agora, pois nada. Non sei, evidentemente, se eu quero ir á playa, ou calquera veciño ou veciña de Ribeira quere ir á playa e vai ás 6 da mañán, vai a ter sitio onde aparcar de sobra, unha limusina, se quere. Pero o problema é que a xente vai á playa, pois, cando pode, pois polas tardes, despois de traballar, ou ao mediodía, e se vai vostede ás 3 da tarde á praia da Ladeira, asegúrolle que xa non pode aparcar. E eu non estou dicindo, todos sabemos que existe un problema, que non se pode aparcar, que hai demasiada xente que vai ás praias nos coches. E o que estou propoñendo é, pois, unha solución. Se vostedes non queren mirar máis alá do problema que existe, pois xa está. E concretamente o que me di que se propuxo unha liña de autobús que non tuvo xente, pois tamén vai aí unha proposta, que se lle dé a visibilidade a esa liña de autobús. Que o novo plan de transporte Ribeira Move, porque se cree Ribeira Move Praias ou Ribeira Move Veráns, que se lle dé a publicidade, que a xente se entere de que existe e de que pode ir á praia en autobús. Se non, pois vayamos todos en coche hasta Mamo, aparcamos ali, xa en bicicletas, pois xa baixamos todos andando hasta o Vilar. Grazas. Vamos a ver. Eu creo que estamos intentando conseguir aparcamentos cerca das playas en todas, mesmo aquí que se mencionou a Ladeira, pois co arranxo de Delicias, Pedro do Pino, máis algunha transversal na que reordenando o tráfico, pois esperamos que se podan conseguir bastantes aparcamientos, como dixo, algunha finca que se alquila. Si podemos conseguir algunha máis, porque xa vemos que actualmente Costas está impedindo pois o acceso a cantidad de zonas como Balieiros, como Ladeira, mesmo Catía ou Castro. Bueno, todo o que podamos conseguir, pois eu creo que é un beneficio que o van a agradecer aos ciudadanos. En canto ás líneas de bus, como aquí se dixo, xa o intentamos. É unha competencia que non é nosa, é dicir, é simplemente que ou ya subvencionamos, o cual eu creo que co esforzo que estamos facendo xa con Move Ribeira é prácticamente imposible que podamos seguir subvencionando máis líneas, ou ben tenlle que ser rentable á empresa. A empresa iniciou o que era sobre todo Vilar, non foi posible, e suprimeuna. Eu non teño ningún inconveniente en volver a facer as gestións e ojalá podanse abrir esas líneas. No momento que se abran esas líneas vamos a dar publicidade, conte con elo, pero volvo a repetir, non? Ten que haber esa intención por parte da empresa. Nos así yo comunicaremos e despois que se o intenta, pois a ver se desta vez é rentable. A anterior non foi. Dito eso, pois pasamos a votar a iniciativa da señora Blanco. Votos a favor, pois tamén unanimidade. Señor Vilas pois presenta unha proposición en relación á construción da liña de ferrocarril. Ten a palabra, señor Vilas. Cabe que hai unha emenda tamén do Grupo Popular, vale? Sí, gracias, señor alcalde. Paso á exposición de motivos. O Concello de Ribeira nesta legislatura, a través desta corporación municipal, está abordando un cambio de paradigma de cidade, con proxectos como a accesibilidade universal, PEMUS, peonalización, circunvalación, novo polígono industrial, co fin de recuperar o espacio urbán para as persoas e dotar a nova cidade de infraestructuras necesarias. Pois ben, dentro destas carencias sin infraestructuras está a liña de ferrocarril, unha carencia ineludible para as localidades do Barbanza e que contempla a Ribeira como cidade de referencia. A iniciativa da liña férrea vén de antaño. No ano 2002 houve un intento de acercar a estación do tren de alta velocidade ao Concello de Rianxo, pero a demanda sigue latente no ámbito das peticións sociais. Esta alternativa debe poñerse sobre a mesa e debatila, poñendo de manifesto que a única forma de lograr o despegue da nosa comarca, zona moi turística, no verán acércanse miles de persoas a disfrutar das espléndidas praias da Ría da Arousa e zona industrial de gran actividade pesqueira por excelencia con Cerveira, considerando a ubicación da estación do tren en Dodro. A zona ideal da estación concrétase no lugar de Imo. Serían 8 hectáreas de terreo á beira da liña do ferrocarril, e dentro da zona de descanso e servicios que hai actualmente na autovía AG11. Concorda co polígono 39, parcelas 798 e colindantes. Achegamos un plano aquí de situación da zona.
Esta petición de cambio de ubicación tamén responde á necesidade dos residentes desta comarca, perto de 90.000 persoas, de cara aos seus desplazamentos para poder estar conectados coa línea de Santiago-Vigo, sendo uns estudiantes os grandes beneficiarios deste cambio de ubicación-situación. Pero non debe quedar aí a petición, senón en ver a posibilidade de dotar a comarca dunha liña de cercanías, unha liña de nova construción. O ferrocarril é un medio de transporte sostible, saca moitos vehículos da carretera e as liñas tamén sirven para o transporte eficiente de mercancías. O dispoñer de liñas de ferrocarril rápidas e con suficientes frecuencias axuda a asentar a poboación e en moitos casos permite garantizar un bo acceso aos servicios públicos básicos como os sanitarios, educativos ou xudiciais en condicións de igualdade independentemente de onde viva. Hai que apostar por elo. Sería moi desexable o consenso político e social para a defensa dun ferrocarril competitivo e o apoio da cidadanía para poder dispoñer deste servicio. Non é un luxo, nin siquiera un gasto, senón unha inversión. As necesidades da poboación, en concreto as desta comarca, están por encima de calquer sigla e esta é unha carencia importante en materia de infraestructuras viarias. Pois ben, desde o Grupo Municipal Socialista pensamos que xa é o momento de dar un cambio na imaxe da comarca e a cidade. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, e aquí se recollo o que sería a emenda do Partido Popular, demandar do Ministro de Fomento e ao Secretario de Estado de Infraestructuras, Transporte e Vivenda as actuacións necesarias para establecer por rendibilidade, prosperidade e accesibilidade a estación do tren de alta velocidade no lugar de Imododro a Coruña, zona de área de servicio da autovía AG11. E o segundo punto, solicitar un estudio de viabilidade dunha nova construción de liña de ferrocarril que enlace a cidade de Ribeira, no Porto, novo polígono industrial, coa liña Santiago-Vigo, á altura desa nova estación, área de servicio en Imododro. Gracias. Grupos que deseen intervir, señora García. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu voume a meter tamén. Vamos a ver, eu estou de acordo. Sería maravilloso facer unha línea de tren bordeando a costa, se costas nos deixan. Iso sí que sería algo especial, ainda que eu xa non sei se o chegaría a ver, pero bueno, solo añadir unha cousa. Cando vamos a mandar isto? Para instar o Ministro de Fomento. É que hoxe me deixades desconcertada, porque se o mandamos ora é papel mollado, non perdamos o tempo. Vos comprometedes a esperar ao novo goberno para mandar isto? Se é así, IPDR vai apoialo. Se ora se dice que sí e se manda e despois hai outro goberno, pois non, porque é perder o tempo. Nada máis. Señor Vázquez Covas. Bueno, señores compañeros do Partido Socialista, esta é unha demanda histórica do Bloque Nacionalista Galego. Sí, tanto é así. Sí. Creo que o amigo señor Plácido, o que hoxe non son rúa, xa o ten traído tamén ao pleno. Pero bueno, tanto é así que en estes orzamentos fracasados do Estado, unha das enmendas que presentou o Bloque Nacionalista Galego da Barbanza, por medio de uns diputados afíns a nós, pois foi o da liña do tren do ferrocarril da Barbanza. Estou falando de fai uns meses. O sea, antes de que vostede pensara seguramente en presentar esta proposición. Por que digo isto? Pois digo isto porque a liña do tren, o tren, é, para nós, según teño lido estes días para os entendidos, é o transporte ideal para as mercadorías. Tanto así que en Europa, por exemplo, os portos importantes e os polígonos industriais non se fan se non teñen o apoio dunha liña de tren. Porque hai que ter en conta que a liña de tren, no noso caso, sería unha liña que vertebraría toda a comarca, vertebraría o territorio, daría un pouco de cohesión á comarca da Barbanza. E bueno, hombre, a ver, eu xa non me atrevo a dicir que fora todo pola costa, que sería moi bonito, pero seguramente moi costoso. Pero paralela á autovía, seguramente sería máis barata e sería unha grande oportunidade para o transporte tamén dos cidadáns. Porque, ademais, hai que dicir tamén que
eu creo que isto é moi importante, e nós acabamos de adquirir un compromiso no pleno pasado de, en fin, reducir as emisións de CO2, que é un transporte moi eficiente e que sería unha aposta moi importante para a conservación do medio natural, non? Por outra parte, sempre se di, sí, pero iso é moi caro. Bueno, depende o que lle chamemos caro, verdad? Estánse gastando moitísimos cartos no AVE e, por exemplo, a estación de Ourense que se quere facer, que é do ilustre arquitecto Norman Foster, ten o mesmo custe que facer a línea de tren ao Barbanza, de cercanías. Parece unha cousa así, pero en Ourense hai unha estación de tren que está funcionando a pleno rendimento ahora mismo. Tampouco é que sea tan imprescindible. É un home moi famoso, e todo o que vostedes queiran, e todo eso, pero co coste de facer unha estación, tiremos a línea de tren do Barbanza, según din algúns expertos. E por outra parte, isto, claro, eu non son un técnico en isto, non? Pero polo que teño lido estes días, quero dicirlle que, polo que se ve, o TIR, que dice que é a taxa de rendibilidade que proporciona unha inversión, pois que a medio plazo que sería bastante rendible para esta comarca. Por eso nós, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, imos de votar a favor desta proposición. Eu queria preguntar unha cosa, porque creo que a súa enmenda o único que varía é que o señor Vila se dirixe ao director xeral, algo así, e vostedes ao ministro, van máis arriba, non? Todo o demais é igual. É igual, o que pasa que a quen vai dirixida a proposición socialista, supoño que é un erro non intencionado, é a un secretario xeral que non ten ningún tipo de competencia. Non é que teña por enriba outros, senón que a quen agora se dirige a quen ten a competencia, que é o director general e o ministro, non por outra razón. Pois entonces tamén apoiaremos a súa emenda, claro. Gracias. Bueno, vótase antes, pero de todas formas, señor Freire, ten a palabra. Señor alcalde, boas noites a todos. David, que teña suerte, traballa con cariño e con dedicación. De momento xa empezastes con sorte porque foi chegar a Vicar o Santo, que xa tuveste unha moción e xa a debatistes. Bueno, señor Vilas, como ben di vostede, en esta legislatura, como tamén na legislatura anterior, entre comillo, esta corporación está abordando un cambio de paradigma de ciudad, digo vostede. Menciona algúns dos cambios importantes que están en marcha e que este grupo recordará ahora. O PEMUS, Plan de Mobilidade Urbana Sostible, forma parte, como vostede sabe, de EDUSI, Plan de Mobilidade Urbana Sostible, o PEMUS, Plan de Mobilidade, no, o PEMUS non, o Plan, claro, xa me encallín, Plan de Mobilidade Urbana Sostenible, efectivamente, forma parte da EDUSI, que é a Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integral. Nese plan, na EDUSI, entran unha serie de plans máis pequenos, como ese que vostede faz referencia, non? E todo iso está enmarcado, como ben saben, algo que empezou na anterior legislatura, que foi o Ribeira Atlántica. Por iso ese cambio de cidade ao que se refiere estáse facendo, eu creo que con bastante aceptación. Temos en estes momentos grandes retos por diante, e moitos dos cales estánse elevando a bo fin. Gracias, sin ninguna duda, ao traballo de toda esta corporación e tamén, e hai que dicilo, a capacidade de diálogo do señor alcalde, que é por medio del polo que se consigue o consenso de todos os grupos para seguir aprobando e facendo todas estas obras que son tan necesarias. Ustedes menciona tres: peonalización ou peonización, como se queira, en marcha; circunvalación, en marcha; novo polígono industrial, despois de todos cantos problemas creou, se foron solventando, en marcha. Pero tamén están
a estación de autobuses e a ampliación do malecón, tamén están en marcha, e a ampliación das urxencias do Hospital do Barbanza, en marcha, e tamén un novo auditorio, en marcha, e outro centro para a terceira edad que, ainda que non depende directamente do Concello, nin casi tan siquiera da Xunta, sí que se están facendo as xestións para a súa construción. E unha nova comisaría para a Policía Nacional, que todos deseamos, que creo que tamén é de Fomento, non sei de quen é, pero a ver se se acordan. E nesta ocasión non é que a pidamos agora, é que xa le vamos pedindo cando estábamos gobernando tamén os do Partido Popular. É importante e son moi necesarias as melloras no ámbito de portos. Estánse levando a cabo as xestións oportunas por medio do alcalde e penso que isto, pouco espacio de tempo, vaise xa a ver algún resultado, porque o tema de portos é un tema tamén que é unha carencia, un puerto importante como é Ribeira, un puerto pesquero, que esteamos na situación en que estamos. Eso está feito? Non. A ver, deixeme acabar. Eso está feito? Non, pero vaise a facer. O que si xa está feito é a lonxa, é a Praza de Abastos, son os paseos marítimos e pluviais, as depuradoras, e aquí xa me paro, porque xa vai sendo tarde. Como ben di usted, señor Vilas, esta moción que hoxe nos trae aquí é unha antigua reivindicación, non temos por que dicir que partido, porque todos sempre, supoño, estuveron de acordo con isto, da comarca do Barbanza, dentro da cal, como tamén vostede di e nós reconocemos, é un dos destinos turísticos máis demandados de toda a zona. Miles e miles de persoas veñen, como dicía o señor concelleiro de Seguridade, non veñen 5 nin 10, veñen 5 ou 10 millóns, non, pero casi. Exactamente. E como este grupo está de acordo con todo o exposto por vostede, presentamos esta emenda, que, como ben di o señor Vilas, non cambia a esencia da misma, non? Senón que dai un toquiño para que quede máis claro a donde nós queremos dirixirnos, que é a un sitio onde podan facer as cousas con pouco máis de axilidade e de menos, digamos, trámites burocráticos. Son os que mandan, non? A emenda é para sustituir o punto 1. Ou sea, nós cambiárnosla, e esa emenda di demandar do Ministerio de Fomento e ao Secretario de Estado de Infraestructuras, Transporte e Vivenda as actuacións necesarias para establecer por rendibilidade, posterioridade e accesibilidade á estación do tren de alta velocidade no lugar de Imododro a Coruña, zona da área de servicio da autovía AG11. Solo lle cambiamos, como ben ve, a quen vai dirixida. En canto ao punto 2, xa remato, vou a ler como pon aquí unha cousiña que me cae simpática. Sería moi desexable o consenso político e social para a defensa dun ferrocarril competitivo e o apoio da ciudadanía para poder dispoñer deste servicio. Xa o ten todo. Ahora ben, eu non estou de acordo nunca con estas cousas, porque como eu teño un negocio e cando me falan de que, como pon aquí, non é un luxo, non é un luxo, pero pon, nin siquiera un gasto. É unha inversión. É certo que será unha inversión, claro que é, pero o gasto é como non teñan cartos, olvídese. Nós vamos a votar que sí, supoño, e nada máis, con eso remato. Gracias, señor Freire. Señor Vilas, te a palabra. Bueno, non me quedou moi claro se o punto 2 tamén entra ou non entra, sí. Con respecto á reivindicación,
Pedro Piñeiro, no ano 2002, se reivindicou tamén este cambio da estación. Di o alcalde de Rianxo, se non moitos non saben quen é. Bueno, pois o alcalde de Rianxo do PSOE. Tamén comentar que o diputado García Mira do PSOE está actualmente traballando sobre este asunto. Tamén comentar que nas emendas aos orzamentos do ano 2015 o grupo non, a agrupación socialista de Ribeira se reclamou este tren do Barbanza. E, sin máis, moitas gracias a todos. Vamos a ver. Aquí todo o mundo reclama cando está na oposición. Ora no goberno ningún fixo nada. Eu sei que non é fácil, que non é doado. Pense que hasta que veu a línea de alta velocidade a Sevilla, pois prácticamente a red viaria española era a mesma de finales do século XIX. É dicir, que son infraestructuras que se moven moi pouco, que hai que empezar con tempo sempre a reclamación deso. Esa é a intención que precisamente temos, é de apoiar que a voz de Barbanza se sepa que non sabemos se vai a ser no 2020 ou 25, pero se pode ser no 30, que non sea no 40. Para iso, pois a sociedade ten que ser consciente de que é un servicio de futuro, pero tamén xa de presente. Iso é o que vai a facer que o noso grupo tamén pois empece a chamar esa atención por algo que usted sabe como a min, que cando chegue esta iniciativa ao secretario xeral preguntará onde está Ribeira, e igual di, están chalaos. Pois igual non estamos tan chalaos, e non sabemos se será no 19, pero repito, se toda o que é Barbanza está apoiando este tipo de iniciativas, vendan de onde veñan, pois seguramente máis tarde que pronto, pero chegará. Así que, pola nosa parte, como decía o señor Freire, vamoslle tamén a apoiar a súa proposta, que, como antes decía, é de sustitución solo do punto primeiro e o punto segundo sería o seu, non? Entón, se lle parece, pasamos a votar a emenda. Votos a favor. Votos a favor, entonces, do punto segundo do señor Vilas. Votos a favor. Entonces, quedan, digamos, os dous puntos aprobados por unanimidade. E pasamos ao último punto do orden do día, que é da señora García Pose interesando melloras na rúa Vicanso e Falcoeiro. Vamos a ver, volva a ser aguiño, con isto espero que esta nova corporación non traer máis daguiño. E volver ao mismo, é Rúa Vicanso, Rúa Falcoeiro, incluso me falaron outro día da Rúa Serriño, pero como non fun a ver, non traigo foto, me dixeron que tamén estaba en mal estado. As fotos son bastante claras, o firme está todo desfeito, dificulta bastante a circulación dos coches. De todas formas, señor alcalde, as tapas de alcantarilla que non teñen nada que ver co Concello, hai que obligarlle á empresa que as deixe en boas condicións, porque as van a cambiar, fan un furadiño, este furadiño non se asusta logo á tapa e non lle conto o ruido que fan os coches a pasar e o peligro que é tamén. E, bueno, e despois o de sempre, a limpeza de maleza que dificulta o tránsito das persoas. Hai algunhas, por exemplo, esta de Rúa Falcón, pensamos que foi unha antigua obra, que tamén é outra cousa que fan moitas empresas, levantan o firme, fan a obra e despois acaban rápido e na deixan en condicións. Logo veñen as chuvias e as desfan. Non hai máis que ver as fotos, señor alcalde, non sei se as marquei co nombre, pero eu aquí teño as co nome, para que non hayan error. E que pedimos, estas sí que se poden arreglar antes da nova corporación, ou polo menos amañalas un pouco para poñelas en condicións para que podan circular tanto os coches como as persoas. E nada máis. Grupos que deseen intervir, pois... Gracias, señor alcalde. Bueno, David, tesme que perdoar, porque antes ti xa sabes que che deseso o mellor, vale? En esta nova andadura que vas a ter, ainda que a hora é corta, espero que siga sendo larga. Bueno,
Señora Pose, de novo, grazas polo seu interés por Aguiño. Como ben é sabido, despois do inverno, as calles sempre están deterioradas. Algúnas hai que renovarlle o pavimento, outras bachear, que é o que se está facendo nestes días. Pavimentación, como sabrá, se fixeron varias en Aguiño. Pódolle dicir a Pimentel, Rúa da Muralla, Penisqueira, agora mesmo se asfaltará a Castelao, e están pendentes a Rúa da Cruz e Insuabela. Polo tanto, algo se fai. Pero, bueno, teño que dicir que esas que usted acaba de nombrar aquí, pois tamén necesitan, por suposto, ser arranxadas. Polo tanto, eu digolle que vou a aprobar de novo a moción, porque todo o que se faga para Aguiño, para min é unha gran satisfacción. Ojalá que cando un veciño demanda, pois se pudera facer xa no momento, pero hai veces que non pode ser así. Bueno, dar as grazas a todos polo seu silencio tamén, supoño que é porque están de acordo en que se arranxen estas calles, e como tamén espero que a Diputación termine a Rúa Francisco Lorenzo Mariño, porque xa creo que é unha demanda tan grande, sempre están dando largas, pero eu espero que agora nestes próximos meses pois que se arranxe. Bueno, pola miña parte, pois nada máis, boas noites a todos e a todas. Bueno, pois... Eu con tal de que se amañe, señor alcalde, xa está, non teño nada que dicir. Bueno, pois entonces pasamos á votación, votos a favor, pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos á segunda parte do pleno, control de órganos de goberno, a dación de conta dos decretos da alcaldía, pois son hasta o 9 de febreiro, mocións de urxencia non hai, e hai unha serie de rogos e preguntas. O primeiro é do señor García, que fala de que pola rúa Cristóbal Colón os vehículos van a velocidades superiores a 60-70, si vamos a tomar medidas, e si é consciente que de non tomar medidas pertinentes podía producirse un accidente grave. Vamos a ver, señor García, iso é unha calle peatonal, esa calle peatonal ten o que é podese pasar ás horas, pero ten un límite de velocidade de 10 km por hora, polo tanto o límite xa é cando un entra, é dicir, o que sabe o código de circulación sabe que hasta que non hai unha señal diferente está obligado pola anterior. O que entra en zona peatonal, que ademais se pon exclusivamente donde é a salida, polo tanto fai mención a toda a calle peatonal e a salida, é 10 por hora. Polo tanto, bueno, a policía local ten a costumbre de velar por esa e outra. En concreto tamén fai mención a un aparcamiento que hai, é un aparcamiento exprés na cual os grupos habíamos quedado en facilitarlo diante do negocio que era o negocio, en este caso de xuguetería, onde venden carritos para os meniños, este tipo de cousas, ou sillas para os coches, onde é importante que o coche tamén poda chegar ali para que podan facer a instalación adecuada. Por lo tanto, os coches están aparcados. Unha curva é como está. As fotografías que lle remito aí son claras. E que quer? Que o alcalde o multe? Usted sabe que ahora co código de circulación se lle saca unha multa, xa o multa usted, se lle saca unha foto. Quero decir que eu xa o vexo, pero é decir, claro, eu teño ido a 130 pola autopista e non me teñen collido. Se me collen me meten unha multa. Quero decir que se usted quer que isto, aparte de que a policía local actúa, porque sempre actúa se os ve, con sacar unha foto non se preocupe que xa o multa usted. Non, eu non multo, que eu non son policía local. Entón, para que me di que o multe eu? Eu tampouco son policía local. Claro, pero esas órdenes xa non fai falta dadas. É dicir, a policía local xa ten. Eu sí, por eso. A min Dios me libre de dar unha orden para que multen ou desmulten.
Eles saben perfectamente cal é a súa obligación, e a súa obligación é que os ciudadanos cumplan as normas de tráfico e de aparcamiento. Lóxicamente, a partir, se non cumplen, tenos que sancionar, pero non o alcalde. O alcalde que fai, igual que fai usted ou calquer ciudadano, cando ve que algún coche está poñendo en peligro a seguridade de algunha persona, sácalle unha foto e lle di ao policía local ou lle di que pase por ali. Cando non está, digamos, poñendo en peligro a ninguén, o alcalde non fai esa chamada telefónica seguro, porque todo o mundo en esta vida algunha vez aparcou mal. Usted sabe que eso se está convertindo en un caos, señor alcalde. E a xente que reside ali, pois ten problemas e se dirige, en este caso, a este concelleiro como se fora a outro. Pois entonces, a través deste pleno, que os veciños sepan que cando haya un coche que poña en peligro o que é a circulación, poña en peligro o que é a calquer peatón, podelle sacar unha fotografía e con esa fotografía se lle pode multar. É dicir, a labor de civismo é unha labor absolutamente de todos, do alcalde e de todos os que estamos aquí, non só do alcalde, pero eu lle aseguro que a policía local, si ten conocimiento de calqueira do que estamos falando, tamén fai ca súa labor. O único que temos que facer é intentar facilitarlle ao máximo esa labor. A seguinte dos rogos é do señor Reiriz Lampón, que fala dunhas deficiencias que en este caso hai no mercado municipal, na zona da terraza e na que sirve a cafetería, e que nos pide que amañe estas deficiencias. Bueno, en estes momentos, hoxe mesmo tamén estuven ali, temos solicitado o que é unha, digamos, un presupuesto para arranxar o que é unhas goteras que veñen da zona de, precisamente, da chimenea. Tamén o propietario está á espera de que lle responda o seu seguro, pero no momento que teñamos esa presuposto, pois vamos a actuar, porque a verdad que está causando o que son uns problemas nada desexables. A seguinte é do señor Vázquez Covas, que pique nos traballos do litoral, ali onde sexa posible técnicamente, as liñas son soterradas. Se non me equivoque, usted conoce o proxecto, ninguna das líneas van ao aire, pero en todo caso pode revisar o proxecto. Estupendo. Pero, sí, usted saca aquí unha foto precisamente dunha zona que é alumeado público, que está no aire, pero é un alumbrado público, non o que van a ir nos paseos. Por certo, en esta zona da playa do Castro xa dixemos á brigada que faga rampas de accesos, porque ahora deixaron solo a parte da entrada, e o que veña desde outras rúas, se ten dificultades de mobilidade, non é capaz de incorporarse ao que é o paseo. E outra súa, que é no acceso ao Parque do Castro, que é preciso colocar unha baranda para evitar que podan caer por onde se fixeron as novas beiras rúas. Bueno, decirlle que xa está tamén dada a orden á policía, á Brigada de Obras, para que proceda a poñer o que é nesta zona esas barandillas. Outra máis por esa zona, que é que de confirmar polos técnicos o seu valor patrimonial, figure no prego de licitación nas obras de o que é a conservación e mellora da antigua fábrica de Salazón, pois os azulejos. Decir que no proxecto que está redactado, independientemente de que alguén diga que aquelo ten valor patrimonial, xa está precisamente a conservación das mismas. O señor Vázquez Covas pregunta se teño conocimiento das deficiencias do mercado. Evidentemente está contestada a raíz do señor Lampón. Me pregunta o señor Vilas pola festa da xuventude e pola Panorama e pola París de Noia. Vamos a ver, o primeiro, porque non se lle comunicou aos portavoces? Home, teño a ben comunicar todo, pero aparte deso tampouco lle comunicamos que Pan de Millo vai a actuar esta semana e outra serie de cousas que, é dicir, a labor municipal é tanta que, vamos, nin caín, nin me pareceu indispensable ter que comunicalo. Saben que o suelo facer, porque era unha actividade programada por Xuventude, Cultura
entre outras. Quen organiza e contrata estas orquestas para a Festa da Xuventude, como antes lle decía, a través de Cultura e Festexos, a partida de festexos, tamén a de Xuventude, porque o que vai a ser a Festa da Xuventude ten moito máis que ver que unha simple orquesta, non? Se o Concello con que cargos se fai, como antes lle decía, de festexos, e cal o importe. Home, así de memoria non sei, pero creo que unha é 12.000 máis IVA e outra ronda os 15.000 máis IVA, algo así, cerca dos 15.000 máis IVA, que para estas orquestas, pois, non é, digamos, polas fechas na que son, a tarifa máxima que cobran. Preguntan por que non asume o Concello a xestión das festas. Este ano, basicamente, porque hai eleccións. Entonces é imposible facelo, e que se hai un cambio de corporación, o cual eu dudo, pero dentro da libertad que teñen os ribeirenses, pois pode ser. Lle deixaríamos un percal absolutamente imposible de gestionar se non se fai a través do que é a fórmula habitual dunha comisión que é a que gestiona determinados gastos e outros que os gestiona o Concello, non? Dentro de pouco se vai a facer o que é a presentación da programación. Realmente creo que estamos conseguindo unhas festas de Ribeira de primer orden este ano, pero bueno, as razóns son esas. Sería imposible gestionar o chan, sería imposible gestionar determinadas cuestións estando en período electoral sendo o 10 de xunio, se non me equivoco, sobre esa data, cando a nova corporación toma posesión. E pide a altura da antigo Solimar, antes do desvío Espeñeirido, o que se limpen aquelas beiras rúas. Se non están limpas, pois vanse a limpar como se ven facendo habitualmente. Din que hai unha, señor Reiriz, que hai unhas tapas en Pedra Pateira hasta Guiño que fan ruido. Intentaremos mirar cales son para que poñan as gomas. Se xa están identificadas, pois é máis fácil, Xa están daquela que se falara cando fora da última reunión de EDAR, que quedaron de arregladas, pero siguen o mismo. Correcto, pois entonces se lle trasladará a... Señor alcalde, perdón un momentiño. Con respecto a todas as tapas, non hai un sistema que non faga ese ruido? Porque pasa o mismo en Aguiño, pasa en un montón de sitios. Vamos a ver, primeiro, se unha obra todas as tapas cheas de gomas tampouco é... É que se non tela que clausurar, pero o problema é cando están un que abrir. Entonces, as tapas están aí precisamente para poder abrir. Que fai? Que moitas veces, pois non todas, pero hai algunhas que fan ruido que tentamos evitar polos medios que hai. Básicamente é o de gomas. A señora San Pedro, que faga da famosa plaga que está afectando ás palmeiras, pide inventariar todas as palmeiras de ámbito público, proceder cas accións necesarias para evitar os riscos referidos na exposición de motivos e, vamos, como están facendo algún particular, que o faga o Concello. Bueno, o Concello ten inventariadas todas as súas palmeiras, é o primeiro que as está tratando desde fai bastante tempo. En concreto, pois as palmeiras que en estes momentos están infectadas están todas, digamos, en chan particular, excepto unha que estaba dentro dun colegio, que é a do colegio de Palmeira. O resto es que son públicas do Concello, non temos constancia de cales son. Hai a do Concello, a do Concello do Colexio, despois temos a da Igrexa, pero a da Iglesia será do señor cura do atrio. Sabemos que é do señor cura, pero o mismo que o Palomar tamén é do señor cura, sigue igual de desprotegido e sucio. E temos despois tamén no parque do cura, ali hai unha que xa está feita polvo e as outras xa se están contaxiando. E hoxe andando polo camiño de Coroso, por onde está o camping, ali tamén hai outra que tamén está contagiada. Si seguimos así e as deixamos e nas tratamos, posiblemente as 4 que están en Palmeiras... Estoulle dicindo
que as do Concello estamos las tratando. Cuestión diferente é que en todos os lugares e en todas as palmeras surta efecto o tratamento. Hai en algún, como di, na Horta do Cura, que non surteu en algunha, pero no resto, en todas as do Concello, en Pedra Pateira, todas esas, o Concello, por certo, é un tratamento bastante caro. Non vayan a pensar, vai a ser un tratamento que todos os anos temos que seguir dando. O problema deso é que é unha plaga moi difícil de erradicar. Se un vai a Vila García, prácticamente non lle queda unha, nin as públicas, porque nós, polo menos, esperamos salvar as públicas. O particular, que lle teña cariño ás súas palmeras, que o vaya tratando tamén, porque despois, para erradicar a plaga, exige cartos, porque van a ter que cortar esas palmeras de raíz, porque senón van a seguir contaminando a outras, pero cando menos as municipales estamos las tratando, e esperemos que salvemos pois a maioría delas, pero o particular vais a ter que esforzar tamén na súa conservación. Dito isto, non hai ningún rogo nin pregunta máis, levantamos a sesión e moitas gracias a todos.